espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Ola, que tal? Benvidos a unha nova edición da Caixa Negra da Nostromo, o voso podcast millennial trintaxenario de confianza conducido por xente que sabe moito de cine. Estamos aquí un programa máis, un programa menos desta terceira tempada que da nosa aventura. Así que hoxe volvemos a esta tradición que temos nos últimos episodios de contar cunha persoa convidada, é dicir, de traer persoas expertas que poidan poñer un pouco de orde aquí no montón de lugares comuns e animaladas que dicimos os habituais. Así que nada, hoxe antes que a ninguén vou presentar a nosa convidada, a Sandra, máis coñecida como dietista realista. Que tal, Sandra? Benvida. Moi ben, encantada de estar con vos. Bueno, tes unha ampla... Eres unha persoa bastante visible, non? No mundo virtual e nas redes en galego. Por que non nos falas un pouquiño de ti? E, bueno, son bastante coñecida nas redes como a dietista realista, pola miña frase de come de froita. Nada, son dietista, adícome á educación alimentaria máis que a facer dietas e a loitar un pouco contra a gordofobia, facer un pouco de divulgación tamén, sempre que me deixa. Ben, O sea, que os espectadores e os ointes estaránse preguntando, antes de dar paso aquí aos meus dous compañeiros, cal é o tema de hoxe. Bueno, non se están preguntando porque o pon no título do episodio, sempre facemos a mesma coña, pero vamos a facer como que estades preguntando de que vai hoxe isto. Pois hoxe vamos falar de corpus e de alimentación no cine. Por eso contamos con Sandra e a maiores cos nosos opinadores e compañeiros de confianza. Así que, como sempre, que presento eu os tertulianos do podcast. Aquí vamos a facer un pouco de Real Academia Galegacismo e inventemos a palabra tertulián, que sona como moito máis propia. Así que están aquí os nosos tertuliáns en rigoroso orde de como aparecen na miña pantalla. Vamos a empezar por Fer. Hola, Fer. Hola, que tal, Fuco? Encantado de estar aquí para comer e para falar de cine, as dúas cousas que máis nos apaixonan. Teño unha mala noticia, viñemos falar únicamente de cine e de comida e tal, pero creo que non imos comer. Bueno, algún descansiño faremos por aí. Facemos ASMR, non? Que se che escoite comer no micro aquí do podcast. Agora hai un filtro que elimina, non me acordo, ata non sei se non será aquí en Discord, que elimina o ruido dos Doritos. Subilo anunciado en Spotify, creo. Pois nos usamos o que chongade, non? máis Dorito. E vou poñer un filtro laranxa, como se tocara eu coa man chea de polviño laranxa a cámara. E voulle dar paso agora á persoa que máis ruido fai no cine cas bolsas de Doritos, o noso amigo Paco, a corte do director. Que tal, Paco? Eu teño que dicir que non me gusta como cheiran os Doritos. Bueno, da igual, faz moitísimo ruido no cine, tío. Polémicas declaracións. Eres a persoa que coñezo que máis ruido fai no cine, sobre todo porque comentas todas as películas. Son a persoa que máis ruido fai que conoces, en general. Pero iba a decir, pero si tú vas a comentar o rollo este que está ahora de moda nas grandes cidades e que nós nos enteramos por Instagram cando lle das para arriba nos Reels, que é o tema de estes cines que che fan a experiencia de vouche poñer de comer o que sale na pantalla. En Vigo abriron un que ten cheiro e tamén aire, historias así, e móvense os acentos. E sabemos se van a emitir O silencio dos cordeiros ou Aníbal ou unha destas, porque non me gustaría estar nesa sala. É o que pensei. Non sei. Ir ver Scarface e que che cheira cocaína toda a película. Hostia, ou unha de zombies. Hai actores que teñen pinta de que cheiran, de que igual hai un golpeciño de fa podían darse, non? Estaba interesante. Sí,
Jack Black, iso vai por ti, evidentemente. Pero non veríamos cos mismos ollos as pelis de galeras e de esclavos. Se puderamos tiralas, Dios. É certo, Bueno, vamos a empezar o programa pola sección habitual. Vamos a recapitular os últimos acontecementos cinematográficos das nosas vidas. Entón vamos falar das pelis que, ou series, ou produtos audiovisuais que non contan vídeos de comunión que virades nas últimas semanas. Así que, como sempre, vamos a empezar pola nosa convidada, por Sandra. Que tal? Contanos que viches últimamente. Vin Baby Girl, que, bueno, fala dunha empresaria, Nicole Kidman, que acaba liándose cun colágeno. Bueno, a verdad que non me gustou moito, pero bueno, sí que falan de que como este novo cine que hai de mulleres maiores que parece que desaparecen da pantalla, que agora outra vez, bueno, outra vez non, que por fin empeza a verse como máis cine protagonizado por mulleres, mulleres maiores. Vin Aínda estou aquí, que a película esta brasileira que gañou un Óscar, vina en portugués do Brasil, a verdad que esa sí que me gustou moito, que fala dun feito que aconteceu da ditadura brasileña. Vin outra que non recordo o título, Estado Eléctrico, esa non me gustou nada. Estado Eléctrico. Exacto, esa non. É unha película que é como se virades esta de Steven Spielberg, de como se chama? A de que están todos metidos nun videoxogo. Ready Player One, pero copiada. Sabedes o meme de Mr. Bean cando está copiando nun examen? Pois Mr. Bean copiando é Estado Eléctrico. O sea, a línea argumental é a mesma, solo que con robots e tipos que se poñen unhas gafas virtuais para ter un pseudo robots. Por o resto, o mismo. Coa mesma batalla, con todo. Igual. Aforrado. Que divertido Mr. Bean. No, además, é que me pareceu que Chris Pratt estaba tan cascado nesta película que non parecía Chris Pratt. Pode ser. Era rollo este, polo menos. Non sei, o que quería era convencerme de non vela, se me decides que é Mr. Bean con robots, joder, non sei, eu agora mesmo tengo moita gana de ir aí a ver como fai o robot o exame de trigonometría este de Mr. Bean, non? De ver o robot en misa quedando dormido ali co robot este cura o robot cura de Futurama aí, non? Dios, ojalá unha IA transforma a Mr. Bean nun robot. Oxalá, por favor. Elon Musk, hazlo. Pois eu a de Aínda estou aquí non a vin, pero teño que dicir que como moitas películas que pasan habitualmente todos os anos, hai un montón de pelis que eu descubro que existen cando son os Óscar. Que pasa sobre todo con este tipo de pelis, non, que non son, pois, digamos, directamente estadounidenses ou tal, que son de terceiros países, digamos, neste caso Brasil. Pero chamou moita atención porque, joder, como estaba en portugués e tal, pero tampouco estou habituado, e a vez está en portugués o título, non, pero está de forma que podía ser perfectamente un título en galego e colarche. Nada, decía que cando vin que había unha peli chamada Aínda estou aquí, por un microsegundo o meu cerebro petou e dixen, porque debino haber, a máis non sei, na voz ou así. Plan, algún redactor se confundiu, sabes, e meteu a programación da TVG de hoxe, porque ten un nome moi propio tamén de quen anda aí, fun polo aire, e de calquera programa así de tarde ou de mañá a magazín da TVG, e foi como, alguén se equivocou e lle puxo o nome do programa da TVG porque me sonaba completamente. De feito, Aínda estou aquí, se for un programa da TVG, o título, non sei que vos parece, pero eu creo que sería algo así como oficios que aínda existen, ou movidas así, ou... O que poñen despois do lugar. O último afiador de Galicia, sabes? Movidas así, nese... Son das ideas, Paco, tens que comercializalo. No, todo eso está con copyright, TVG, se mañá aparece un programa así, aquí apareceu antes na Caixa Negra Nostro. Hostia, oxalá o último afiador de Galicia, pero que fora unha historia posapocalíptica. Podo contarvos unha cousa que non vai ocurrir, pero foi moi graciosa, e ocurrirá, pero non vai ser na miña familia. Miña mãe cría ovellas. Se alguén quere comprar años, que fale comigo. Nos comentarios pon que era un año e xa nos poñemos en contacto. Vale, o tema cando subamos a YouTube hai que acordarse de poñer contiene contenido publicitario. La tienda en casa.
Cuidado, porque si se venden animais tamén tens que marcar unha pestaña concreta. Total, que está nunha asociación de produtores de ovellas, non? E chegoulles un correo de: hola, somos unha productora de televisión, isto é real, nos conoceréis por ese programa de policías que miran tu mochila en la frontera y estamos pensando en el futuro formato de Discovery Más que vai ser xente que cría ovellas e os problemas que nas granxas teñen para producir. E claro, necesitamos familias que se presten a que veñan. Nada, somos pouca xente, somos 8 personas máis ou menos, a botar uns días con vos e gravar e ver que facéis. Bueno, Isto pois é un real. reality de ovellas. En Discovery Más, dentro de pouco teredes unha familia que non vai ser a miña. Estuve a punto de apuntar a miña mãe, pero non quixo. Vaya. Tío, É como que había muchísimo. que cambiaban familias, non? Unha familia rica mandaban a... Pois igual, con vos. Pero esa é a oportunidade que perdí unha oportunidade de facerme famoso ovelleiro. Pois unha oportunidade xa non está a joder, dábamos a conocer tamén o podcast. É que moi mal, Paco, aí se coñecías pola causa. Igual coñecías os de Forjado a Fuego, non? Que son aí moi famoso noutra calde. O mellor reality que existiu nunca na televisión é Storage Wars, que é o único Eu era reality un que estiven canal. enganchado. Se tuveras que escoller un canal que tú dixeras este canal está fundado para lavar diñeiro, eu creo que sería o que poñen programas de realities cada pouco. Por favor, Os que de- ninguén me denuncie, pero eu diría que ese canal se chama Rías Baixas Televisión, pero bueno, son esos Televisión do Salnés. Pois Aventuras en Pelotas está moi guai. Bueno, volvamos. Sí, vamos a aproveitar que agarrache esa palabra violentamente, Paco, e contanos que foi o último que viches ti. Pois eu Por favor, sin spoilers. vi moitas cousas. O que pasa é que varias persoas me interpelaron. Sí. Bueno, me dixeron, Paco, tendes que falar na Nostromo de adolescencia, a serie do momento. E eu, bueno, pues vamos a falar de adolescencia, a serie do momento. Adolescencia, a serie do momento que tedes en Netflix son 4 capítulos, vese rapidiño. O rapaz protagonista, digamos, un actorazo que acaba de debutar porque o colleron dun grupo de teatro. En plan, tú, a facer de neno. Entón, vos contar un pouco de que vai o asunto sin entrar en spoilers. Nunha familia estándar, dun barrio estándar, entra a policía o SWAT na casa de maneira moi tola para levar detido a un chaval de 13 anos. Lévano detido porque se lle descúbrese dando episodios se lle acusa de asesinato. E esta serie de 4 capítulos é un true crime en torno a esta figura deste chaval. Cousas positivas que ten a serie. Está todo non sei se eu creo que hai momentos moi simulados, o sea, hai momentos aproveitados para que toda a película parezca un plano, toda a serie parezca un plano secuencia. Tú empezas o capítulo, hai marea por momentos e agobia moito porque a cámara sigue un personaxe, de repente aparece outro personaxe, sigue detrás de outro personaxe e vai cambiando así. Ese é o punto positivo. Está moi ben executado iso. O sea, é brutal. Quedaste pasmao de como fan iso. Puntos negativos. Para min desinfla un pouco en canto a guión. O sea, parece que hai moitas conversacións que son banais, que hai moito relleno. A min o último episodio, hai xente que lle gustou moito. A min o episodio que se centra na familia a posteriori do asunto pareceme feito a correr ou que sobraba. E en xeral é unha serie que merece a pena ver. Non sei se a vistedes vós. Non, a verdade, pero escoitei a moita xente recomendala. Non sabía que eran só 4 capítulos. Son 4, o mellor para min é o terceiro, que é o da psicóloga. Ese agobiante. É ser spy on night é do peor.
Acabei chorando, de verdad. Sí que hai moita xente que di que como que deixa un final como aberto, non? Eu creo que o último sí que é moi necesario, para min pecha todo, explica un Sí. pouco, Non, a eh, historia está pechada. Para min o tema é, ao mellor é porque estou desensibilizado á hora de traballar con rapaces de perfil complicado, entón para min un pois, episodio que a todo mundo lle rompe os esquemas, que é o da psicóloga, a min pareceume bastante normal, en plan, Paco dixo, un martes, un martes na miña vida. eu un día Excelente calquera. referencia a esa Street mesa Fighter. Uf, sigue colocada no sitio, eu pois teño estado seguro, en reunións parecidas e que a mesa volara, sabes? Quero decir, Ostras, molaba que seguro. auténtico educador... Fai unha cal na tua canle de YouTube, tío. Auténtico educador social reacciona a adolescencia. Dis, no, A bueno, adolescencia. esto non é así, esto, sabes, estos rollos de... Joder, eso va, como O bo cando eu vexo series de policía, Dios, de periodistas, e digo, que pouco realista, que fan que non están copiando e pegando notas de prensa e pasándollas a ChatGPT para que bueno, lle cambie un pouco a redacción. vos Que clase rídevos, de pero periodistas son estes? a outra merda que vin, o que pasa é que lle deixo espacio a Fran da Lobeira para que a comente no seu momento é Punto Nemo. Punto Nemo é duns españois nun barco que acaban no cu do mundo. Que pasa? Que é da Armada. A quen contrataron os da serie para facer unha serie de televisión sobre a Armada? Ao Exército de Terra. Entonces, Fran, cando comente xa o veredes, pero estuvemos falando desta serie e era, sabes isto de que se enfada en progresión, en plan, pero que animalada é esta? E isto? E como fan isto? Pero Dios mío, tal, Pero... joder. Para o seguinte episodio que fagamos de buques de superficie, xa non submarinos, Sí, pero eso é o próximo que temos. Fran de Alveira comentarános esta serie e veréis que animalada, porque eu dábame conta, non sendo parte do exército, imagínate Fran que estaba, pero Dios mío. Eu diría, isto de que se tiren de bomba non creo que sexa así, non? Acabáronsenos os Supoi torpedos. Miguel de Lira, métete no torpedo. Hai un flotador ah, aí, cun flotador, hai co flotador este do crocodilo, sabes? Aí, O, o pato da granxa de Orson, que iba con un pato. oh, boísimo, boísimo. Bueno, podemos seguir ao seguinte que teñades Unha que única falar. pregunta acerca da adolescencia. Os adolescentes que saen son adolescentes reais ou son adolescentes ultrafolladores en plan élite? Non, entraron nun no, instituto no. onde estaban dando clase. De feito, unha das cousas que vexo superrealistas da adolescencia é como o profesorado se ve incapaz de andar cos tempos, no sentido de que teñen unha serie de problemáticas sociais dentro das aulas das que son incapaces de atender e eles mesmos cho din, en plan, cando sae toda a narrativa do profesorado e como algo que profesores que nos estén escoitando eu chamaría fenómeno e disgal, porque hai unha cantidade de momentos nos que falan de que é que entrei nunha clase e o único que facían era ver vídeos. Que pasa, creo que pasa, nese episodio pasa, que 3, 4 veces que entran nunha clase, en lugar de estar Sí, dando matemáticas ou en lugar de tal, están ou co ordenador ou vendo un vídeo un vídeo. proxectado. De feito, os propios nenos fan bromas de, profe, que estábamos vendo vídeo. E temos que atender a este guardia. Pero o bo é que agora o van a botar en todos os institutos de Inglaterra. Polo menos creouse tamén non? Un diálogo. Por iso está tan de moda co dos incels e tal, pero bueno, sen facer spoilers. Eu sobre o realismo dos adolescentes sinto ser un pouco máis frívolo despois de toda esta carga de comentarios serios, pero a vos non vos creo unhas expectativas super ilusorias sobre o que era ser adolescente, as series de adolescentes que había cando éramos nenos? Nos que todos eran actores de 20 e tantos, todos guapirmos, todos con coche, todos esas unhas vidas de puta madre, despois ti eres adolescente e non tiña nada que ver con eso. A min da adolescencia Pero, non, da universidade, pasoume eso. non, pois Tamén. a universidade ainda se Que parece máis, fixe pero a 18 anos e adolescencia nada. dixen, joder, vou foder. Claro, foi un E non. pouco... Home, No. menos do que gustaría, a verdade. Vamos a pa quitarnos as caretas xa aquí, menos do que gustaría. Pero, en fin... Pois non sei, eu creo que debería
debería traballarse un pouco máis dese realismo, ainda que creo que hoxe en día sí que un pouco máis así. No, Bueno, da adolescencia sí que dar unha Nesta sí, pincelada nesta. que é no momento no que un fillo lle di ao pai: "A ver, papá, que andas perdidísimo". Porque un dos Sí. protagonistas é o policía que está a investigar e o fillo chega e dice, fai unha intervención ao pai de: "A ver, papá, sabes eso que dices tú que se levaba moi ben? No, pois este símbolo que lle pon aquí en realidad significa que se está metendo con el. Isto que lle pon aquí é, tío, nadie vai querer chiscar contigo. Isto que lle pon aquí significa tal". E o pai Iso con é moi cara de interesante, porque eu teño a percepción, porque pasan máis series, eu non quero falar desa serie o sea, non quero falar deso concretamente da miña parte, pero eu estou vendo Machos Alfa en Netflix, bueno, estive vendo fai pouco, e tamén hai un personaxe de unha nena bueno, unha rapaza de 18 anos, 17, unha adolescente bastante tardía, que lle di ao seu pai, que un dos protagonistas, en plan, tendo que axudar a desenvolverse na sociedade tecnolóxica de hoxe en día. Basicamente, ábrelle Tinder e xestiónallo ela. E é como un arquetipo que se está impoñendo no audiovisual moderno de rapaces adolescentes que saben máis que os adultos e que lle resolven un pouco a vida. Non vos es parece que hai un pouco deso? eso xa pasaba en 500 días Summer, que estaba o tipo de 500 días superilusionado con Summer e tal, e estaba a súa amiga adolescente que lle levaba, eu que sei, 10 anos menos, dicíndolle: "Pero a ver, hombrecito, non te ilusiones tanto", non sei que, moita gracia me facía. Sí, e que vais 500 Days of Summer, eu creo que é unha peli que vale a pena vela 2 veces. Vale a pena vela cando tes 20 anos e non a entendes, ou non te das conta que, sabes, que te estás comportando como ese tío, e despois cando tes uns cantos anos máis, bueno, sigues sendo gilipollas, pero polo menos eres consciente de que eras, non? Bueno, Fer, ti que nos traes? Que magna obra nos traes hoxe? Bueno, eu traía unha magna obra que foi a última hora desplazada por unha comedia dos irmáns Farelli, porque eso é o que me mola a min, non? Eu iba a falar hoxe de Brutalist, non? Pero cruzouse no meu camiño Ricky Stanicky, que é unha peli que penso que a vin en Prime Video, que é unha peli de John Cena, non? Esta peli é unha peli do 2024, unha peli bastante nova, non é exactamente dos irmáns Farelli, é só dun dos irmáns, non? Pese que se pelexou co irmán ou que era historia, ha de haber aquí algún tema de herencia polo medio ou algo, e os irmáns pois deberon de se separar. Os irmáns Farelli non sei se vos decatades de quen son este tipo de humor como fixeron outras pelis como por exemplo Amor Cego, que podería ter sido unha peli da que faláramos hoxe, por certo, non? Pero xa falamos dela en Os Gordos no Cine. Xa falamos dela nos Bueno. Gordos no Cine. Vale, pois logo xa Pero a ver, está, e dai a ese episodio. A mítica é Dos tontos moi tontos, non? Esa dos Non me Farelli deles tamén, tamén. non me acordaba diso. Bueno, o caso é que, de todos xeitos, a min a peli máis que a estas que estamos a mencionar, recórdame un pouco máis o estilo de Como matar a tu jefe ou incluso Resacón en Las Vegas. A min parece, achegaseme un pouco máis esas pelis que as pelis dos anos 2000 ou 90, esas dos irmáns Farelli. A peli vai duns... a verdade é que me pareceu moi curioso o argumento. A peli vai dun grupo de amigos que, bueno, de uns homes que levan sendo amigos desde a infancia, non? E que manteñen esa amizade. E houve un evento, non, que ocorreu na súa infancia na que nunha trasnada de Halloween lle prenden lume unha casa sen querer. Entón, eles deciden montar unha especie de coartada de xeito que o neno que fixo esa trasnada non foi ningún deles, senón foi un tal Ricky Stanicky. Nome inventado por completo, aparte inventado que xa vedes que é sonoro como o nome que inventaría un neno. O caso é que non é exactamente que cole, que como que é algo pois que non se investiga, que non chega tal, non? Entón o rollo é como que cola. Entón os nenos dicen, hostia, isto colou, vámoslo facer máis. E durante toda a súa vida están botándolle as culpas ao seu colega Ricky Stanicky, que nunca aparece, pero do que sempre falan, non? Entón empezan a utilizalo de excusa, pois o que sei,
queren zafar de algo e non poden porque está enfermo o seu colega Ricky Stani que ten que ir ao hospital a velo e cousas así, non? Parece unha genialidade. Incluso O sea, a idea mola. estou palles un pouco na cara porque un deles ten a muller embarazada e decide inventarse unha movida de Ricky Staniki porque quere ir a Las Vegas de carallada cos colegas en vez de estar na baby shower do neno. Que a mala sorte de que a muller pois ponse de parto durante o baby shower e os tipos teñen que volver e un pouco vense aí un pouco entre a espada e a parede, non? Que non cadran as versións e os tipos vense nun impasse que din que facemos? Confesamos de que todos estes anos inventámonos a Ricky Staniki? Pois non, deciden ir un paso máis aló e contratar un fulano contratan a Ricky Staniki para que lles pague de Ricky Staniki. E a este fulano que contratan é un tipo que precisamente que é John Cena, o personaxe interpretado por John Cena, que é un fulano de Las Vegas que ten unha especie de espectáculo de cabaret no que canta cancións de rock, pero cambiando a letra para facer mención a foder e a pirolas, porque a él lle fai moita risa, entón todo o espectáculo son como contrata aos heredeiros da Cruz sí, un pouco os heredeiros da Cruz das Vegas para que vayan a facer de seu amigo. Exactamente, non? E o tipo que, vamos, que non somente un desastre de actor, tamén é un desastre de vida, non? Porque tipo un alcohólico, tipo, bueno, pois ten unha vida moi desordenada. Total, que o contratan porque para un acto social no que fai de Ricky Staniki e o tipo mola porque chega ca lección aprendida, non? Que lle pasan unha lista de todas as mentiras que contaron sobre el, non? Entón el ten que recordar que padeceu cancro no ano 2008, que a mãe del que lle morreu a nai porque usaron o enterro da nai de Ricky Staniki como todo tipo ten que recordarlo todo. O problema, o caso é que chega aló e o tipo fai de Ricky Staniki de la hostia, fai como moi ben, todo o mundo lles compra historia, en riba lle cae moi ben a todo o entorno deles. Entón, deciden que, bueno, a ver, tampouco quero aquí explicar toda a peli, non? Cae moi ben, tal, entón hai como certa demanda da xente por seguilo vendo. Pero o peor non é isto, o peor é que este actor que tiña unha vida de merda, no seu personaxe de Ricky Staniki sinte que atopa o seu lugar. Entón, non deixa de facer de Ricky Staniki. Sigue facendo de Ricky Staniki ás costas dos outros. Entón, que como que se lles mete na vida o tipo esto. Facendo de Ricky Staniki lle la invade, non a todos eles. A verdade é que pareceme unha peli moi divertida. A mí a premisa estaba molando moito, Mira que non son nada fan de John Cena. Pareceme unha peli super divertida, pareceme que John Cena está gracioso e tal, sen máis, non unha peli moi longa, unha premisa bastante raruna, bueno, eso sí, humor ás veces un pouco de brocha gorda, non? Pero bueno, se vos mola o humor como acabar con tu jefe, Resacón en Las Vegas, cousas así, eu creo que é recomendable. É unha peli, pois eso, moi divertida e moi original. Bueno, non sei se os demais vistes esta película. Eu creo que só a vin eu, dos do catálogo aí de Prime Video están dicindo, pero hai un que vivo isto. En pinta. Que digo que Prime Video xa nos podía empezar a pagar, porque é verdad. Promocionamos todas as mierdas que ten no catálogo. E espera, o que vou promocionar eu agora, que non é de Prime Video, porque eu tamén vou cambiar, porque tamén viña a falar do remake live action de Blancanieves, que está tendo moitísima polémica, estáse comendo unha castaña. O que pasa con todas as pelis agora, que sacan Disney unha película e hai alguén que di que woke, entonces, pois, líase o percal. Pero logo que fixeron, Blancanieves ora un home ou como? No, é unha rapaza, digamos, que se chama Blancanieves porque naceu nunha noite de tormenta, de tormenta de neve. Pero non vou falar de Blancanieves porque a peli non me gustou, pero non me gustou non polos motivos porque non lle gustou a xente que a critica por woke, sino que non me gustou porque a verdad que me aburren bastante casi todos os live actions de Disney con poucas excepcións. Pero vou cambiar de tercio porque outro día comenteivos, verdade?
Comenteivos que iban facer, bueno, que este ano van a estrenar un reboot, unha secuela, non teño moi claro que é, de Agárralo como puedas, protagonizado por Liam Neeson. Neste podcast falamos tantas veces de Leslie Nielsen Respetazo. que, vamos, non fai falta dicir que Agárralo como puedas. Pero cando vin esta noticia, a min deume así un pouco de efecto nostalgia, entonces puxeme aí Disney Plus e puxeme a ver que había de Leslie Nielsen. Por unha parte, non foi en Disney Plus esta, porque a vin en Netflix. Volvíme ver Agárralo como puedas a primeira, pero despois o corpo quedoume con moita gana de Leslie Nielsen e dixen, por que non me vexo unha que eu tiña en VHS de neno que me encantaba e a ver se superou o paso do tempo. Spoiler, non o superou. Alarme. Espera, podo tratar de adiviñar cal é? Sí, venga. Xogamos a iso. Veña, vai, temos un cada un. Venga, disparade. Eu vou dicir Espía como puedas. Exacto, Fer, acertaches. Levas de premio unha chapa ca cara invisible, ca cara de Leslie Nielsen, en riguroso directo por os sabes por que o sei, Fuco? Porque a vin contigo moi xecha ou algo así. Porque me pasou o mesmo, que volvín ver Espía como puedas hai un ano ou algo así, e madre mía, eu recordaba moito máis graciosa. Sí, eu tamén. Pois Espía como puedas é unha película protagonizada por Leslie Nielsen na que interpreta a el agente SAE 2040, máis conocido como Dick Steele. É unha parodia das pelis de James Bond, evidentemente, pero naquele momento parodian tamén, foi unha cousa moi rara que é parodiar comedias, porque hai unha escena na que se parodia Sister Act, hai un personaxe que parodia Macaulay Culkin, o sea, e a Solo en casa, é moi raro, porque é como xa mostra que había como un certo cansancio con esta, ou falta de imaginación con esta fórmula. As malas de Scary Movie? No, está mellor que as malas de Scary Movie, pero tampouco é ninguna maravilla. Esta película empeza con este axente, Leslie Nielsen, o axente 2040, que se está enfrentando ao general Rancor, que é o malísimo. Bueno, digamos que hai unha operación secreta destas así de espionaxe e tal, e ponlle unha bomba no helicóptero. O Rancor non é... Acabo de ter un flashback. Esta é a peli na que lle morra a muller caendo por un acantilado. Esa mesma. Ten unha foto da muller caendo por un acantilado. Esa mesma. É esta película. O Rancor entonces, non é o bicho que vive no sótano de Jabba el Hutt. No, tamén, pero chamase o general Rancor. E seino, porque ainda que esta última vez a vi en inglés, bueno, ao principio da película parece que o mata, pero despois Rancor, 15 anos despois, volve para sembrar o terror, o mítico estas películas. E mándalles un VHS a sede da CIA ou da xente para que traballe, e cando ven que é Rancor tal, di un dos tipos da axencia, en plan, el general Rancor, e dille o tipo, o sea, en VHS, como si falara con el, dille, sí, el general Rancor, vivito y coleando, ya podéis ir rezando, sabes, estas traduccións raras que se fan nas doblaxes españolas. Bueno, a película non hai por onde collela, é das pelis máis frouxas deste tipo de Leslie Nielsen, e mira que as ten frouxas, porque, joder, as boas xa se sabe cales son, Agárralo como puedas, Aterriza como puedas, incluso Vaya un fugitivo, unha película que a min me mola bastante. Está moi ben, o fugitivo. Pero Espía como puedas, que de pequeno me flipaba. No, pero digo concretamente das de Leslie Nielsen. Espía como puedas. Eso é o que iba a decir eu. Eu creo que non sae Leslie Nielsen en Mafia, non? No, claro. Leslie Nielsen é o vello. De Mafia estafa como puedas. Mafia como puedas, xa falamos desto, Paco. Mafia estafa como puedas. Christopher Lloyd. Sí, é Christopher Lloyd. Non é... Non é Leslie Nielsen. Pero que é normal que te confundas porque son super parecidos e fan os mesmos papéis. Christopher Lloyd tamén fai de presidente en Hot Shots. Sí, exactamente. E moita xente pensa que é Leslie Nielsen tamén. No, a mí de Hot Shots faime gracia a Richard Crenna que fai o mismo papel que en Ram. Eso é como cando Mortadelo o tipo facía a versión porno e a versión normal, pois isto é unha cousa un pouco nesa línea. Bueno, en definitiva, eu creo que estamos todos de acordo, non? Que Espía como puedas non superou a proba do tempo, é unha pena, porque a min sempre me mola volver ás pelis de Leslie Nielsen, pero din que non é a peor, din que a peor que fixo nunca é Despega como puedas, creo que se chama, que é unha peli como de infiltración no espacio exterior ou así, que uns anos posterior, esa é a verdade que non me atrevín a vela. Pero este de Espía como puedas, é moi
moi lamentable. Si de feito fun a comprobar que non foron a secuela, porque ata se é parecido tamén un axente secreto e tal, pero non, chámase distinto o personaxe, pero bueno, supoño que como nas pelis de Stallone ou de Schwarzenegger, que ainda que non sean secuelas, hai moitas delas que realmente podían ser unha secuela unha da outra. Recordade Spanish Nada. Movie, que tamén fai un Mi non cameo. non vira nunca. Fai un Me cameo. pareceu moi boa. Sí, de feito, no anuncio de Spanish Movie había unha escena que creo que non chegou a sair na peli, que era él encontrándose con Chiquito de la Calzada. Era o... Non, Chiquito na peli non sale. Pois había un anuncio que aparecían os dous xuntos. Acórdome diso. E despois vías a peli e non, efectivamente Chiquito non estaba por ningún sitio para ser visto. Bueno, nada, imos... Si non queredes comentar nada desta magna obra de audiovisual chamada Espía como puedas, 1996 ou 97, a miña colección de VHS. Pois sí que quero comentar unha cousa que para min o mellor da peli o principio, porque ten uns títulos de crédito bastante guapos que eu non me acordaba quen os facía, e tío. os fai Weird Al Yankovic, que é un mitiquísimo humorista e músico estadounidense, non? Me chama a atención, eu creo que deixaron todos os cartos en contratar a Weird Al Yankovic e non lles quedou para guionistas vos. Un pouco que lles pasou en Flash Gordon, non? Que gastaron todos os cartos en contratar a Queen para facer a música e non lles quedou para a peli. Daste conta que iso fai outra ligazón con Agárralo como puedas, porque en Agárralo como puedas, ao principio, Yankovic fai un cameo. Pois Cando chega ao aeroporto, Leslie Nielsen pensa que están esperando a él porque hai un montón de peña aplaudindo tal, cando o tipo vende a enfrentarse a Gorbachev e a toda esta peña en Oriente Medio, como que se filtra aí nunha reunión de malísimos da política internacional desde o punto de vista de Estados Unidos, pois o tipo chega e ve que hai un montón de peña e tal, e di, que habéis venido a recibirme? Pois pensades que é divertido xogarme a vida, tal, non sei que vos dean, non sei que. E lle, non están vindo por ti, tal, e que está aí, Jakovic, tío, e aparece o tipo detrás, en plan, saudando. E é moi curioso porque despois, eso, volve facer este mini cameo en Espía como puedas, que ademais, conforme estaba vendo a peli, desbloqueei un recordo porque ao final da canción estou para a cabeza, non sei se te acordas. Sí, Ponse a cantar tanto sostido que lle acaba estoupando a cabeza e eu acordeme que esa escena de neno me traumaba moitísimo. Joder, pues a mí eso fai moita gracia porque o tipo sostén unha nota e fai a mítica cousa de mirar o reloxo, de a ver cando para de sostela. Non vin eso. Pero xa está, vede os títulos de crédito en YouTube e non vexades a peli, porque quero dicir... Sí, bueno, e xusto despois dos títulos de crédito hai un... No, xusto antes, perdón, hai un cambio de Mr. T, que tamén é gracioso e xa. Bueno, vamos pasar ao tema do programa, porque como a sempre haberá moita xente que nos terá... É curioso porque nos nosos vídeos, en estatísticas, isto non o podíamos dicir, pero aparece o mítico rollo de, sabes, hai tanta xente que empeza, pero a partir de canto máis longo facemos a sección introdutoria, máis xente se pira, en plan... Así que moitos parabéns, ainda estás aquí. Eu estou esperando a que nos caia un destes comentarios, non? Algúnha vez de o vídeo empeza que poñen aí un minuto, non? Sabes, de como pasar... antes de que entremos... Como nos tutoriais. Antes de que entremos a falar da tal, eu creo que é o momento de que falemos da nosa seguidora fascista que pensou que falábamos en serio de que fixeran un musical cas 13 rosas. Enorme. E nos veo a comentar que eso era horrendo porque nadie facía películas sobre o bando ganador e todo eran que os ganadores eran moi malos. Señora, hai unha serie de cine dende o 36 ata o 77 que o pode ver todo o que vostede queira, protagonizado por monxas e curas e que fala moi bien de Franco. Gracias. Bueno, podemos... Eu, desde aquí, recomendaríalle a calquera espectador que non queira fritir as súas neuronas que nunca se enfrente a Raza, esa película guionizada por Franco con pseudónimo, porque eu creo que aguantei como 10 minutos sabedes esa vergonzaría que ás veces vos dan os fanfics? Cada que colle un material e fai unha cousa tal, non sei, pois isto é o mismo, pero como o tipo era un dictador, pois podía facer que o fixeran, sabes? Con vantaxes de ser un dictador. Podemos facer un xogo que aguantas máis? O vídeo de 2 mujeres e unha copa ou Raza de Franco? Durísima competición. Bueno, vámonos poñer, antes de que a nosa seguidora nos cancele, vamos a empezar ca primeira sección do programa, ca segunda sección do programa de hoxe. Vamos a empezar a falar realmente de corpos e alimentación no cine. E vamos a ir precisamente á segunda parte da frase. Vamos a falar de alimentación no cine, comida no cine. Esta é a sección na que vos vai entrar así o apetito
Bueno, ou non, porque algunhas pelis que traemos non son de ter moito apetito, pero bueno, así que nada, se estades comendo, mellor acabade rápido, porque igual sí que vos quitamos a fame. Non me acordaba moi ben das pelis das que íbamos falar, estuve vendo aquí a lista. Bueno, espero que ninguén teña o estómago delicado, así que, Paco, por favor. Eu empezo esta sección con unha peli na que moita xente se queixou porque levou aos nenos a vela. Porque dixeron, unha peli de dibuxos animados. Veña, vamos para dentro. Eu queixeime porque pensei que iba a ser divertida. Estamos falando de, en 2016, Seth Roger e Jonah Hill fixeron unha película de dibuxos animados que se chamou Fiesta de Salchichas. E de que vai Fiesta de Salchichas? La fiesta de las salchichas. E houve pais que con ese título pensaron que era unha peli para nenos, Sí, houve pais que pensaron que era unha película para nenos. Vai de... Os que fixeron a versión porno non lles costou moito facela. O tema vai de que no supermercado a comida pensa que nós somos dioses e que entramos e os escollemos e que deben ser escollidos para ser levados ao máis alá porque hai xente que caduca e o tiran, non? Esa é a súa visión, esa é a súa visión cosmolóxica, non? Entón pensan que van a chegar á nosa casa e van a Sí, o sea, pero porque a comida é autoconsciente. claro, no seu mundo a comida é autoconsciente. O que pasa é que nós non o sabemos. Nós non o vemos porque vive nun mundo paralelo. O sea, é Hasta como, nos é como adianta. Toy Story, pero en vez de ser bonecos son salchichas, O panecillos. Toy Story da comida, polo que no mundo da comida están todos salidísimos. E só pensan en foder. Menos dous personaxes que son o xudeu e o palestino que se odian durante toda a película. E o palestino é Porque un é unha comida, sí. o palestino é o chisme no que enrollas o kebab e o xudeu é un queixo deses de feta ou un produto dos xudeus. Produto E kosher. levanse a matar durante toda a película hasta o final que acaban liados. É un Eu despropósito. teño que dicir que para min a mellor parte desa película é o cameo de Meat Love, porque é unha albóndiga, creo recordar. Cando se pon a cantar aí a mítica del de Anything for Love, o sea, hai como unha parte así musicalizada tal, na que están cantando eso, e claro, o Meat Love, a traducción do nome era algo así como bola de carne, non? Ou algo así. Era como albóndiga. Entonces, nesta película que está cantando é unha caixa de albóndigas. Unha lata de albóndigas. Máis que albóndiga, meatloaf é como se fora o carne picada, toco este de carne que cortas na máquina, sabes? O toco de xamón este. Vou chamolle toco, non sei como ese cameo é dos poucos momentos que recordo no cine na capeña se empezou a rir. Eso é un defensor da peli. Hai un personaxe traumado porque é unha salchicha, pero unha salchicha pequena nadie vai a querer. Porque está rota, non? Unha movida así. Non, porque salía pequeniña. E despois, claro, hai a súa media naranja que un panecillo, claro, o sea, que un sí. Sí, o sea, realmente está escrito ca sutilidade de... Pero a mí mola moitísimo... Coa sutilidade de nenos que acaban de entrar na adolescencia e dicen, vamos a facer unha película sobre foder, pero un relato sobre foder, pero este protagonizado por alimentos. Para min a peli, os momentos nos que vai para arriba é cando, en vez de ser unha peli de chistes de tetas ou de chistes sexuais, é unha película sádica. Porque a escena na que chegan cas patacas a casa e elas convecidas así que tal, e empezan a pelar así, e os tipos... Estou sendo bañado polos deuses. A mí que eso, joder, de... Claro, é que hai unha religión do supermercado que eles pensan que os humanos, cando mercan os alimentos, pensan que os levan como paraíso, non? Como a outro mundo. Entón, o tipo este que merca unhas patacas e todos, wow, paraíso aquí. E colle aí o tipo, empeza a lavar a pataca e tipo, estou sendo bañado polos deuses, de repente empeza a pelar. Esa é a parte graciosa da peli, realmente, cando é sádica. É que non sei, xo vin ou me generei este recuerdo. Hai unha dunha tipa que leva un cogombro para usalo sexualmente. Pode ser que sí, Pegaríalle. Creo recordar que sí. Pero pegaríalle. E o cogombro queda todo traumado porque non foi... Era mellor haber sido comido. E que me dicides do chicle Stephen Hawking? Quero dicir, a mí eso tamén me fixo gracia, tío. No, si, ao final vai resultar que a peli boa. Eu son defensor da peli. Eu non digo que sexa boísima nin nada, pero eu creo que unhas risas ainda botas, vendo. Quero dicir que... Sí, a ver, a mí as patacas, xa digo que me fai gracia porque me parece jodidamente cruel. E a mí, eu
A mí no cine mola moito a crueldade, tío. O sea, teño ese rollo de mala baba. Eu Os compararía... Illuminati do supermercado que saben a verdade e a ocultan para que o resto de produtos non o sepan, é que está cheo de mierda maravillosa. Eu compararía con unha comedia rollo, pois American Pie, o mellor, non? Así, unha comedia un pouco porcona, un pouco cutre, no sentido de básica, non? Que dicía aquí a corte, non? Antes de... Pero bueno, é unha risa ainda botei vendo. Sí, eu xa Eu digo, pa para min as partes violentas, o sea, as partes sádicas guai, as partes sexuais, máis tonta. Eu, para dar a miña opinión como profesional, tanto o sexo como a comida despertan o que é o noso circuito de recompensa. Entón están moi relacionados, todo o que fai que nos dea pracer, como comer ou o sexo, pois tendemos a As drogas repetilo. tamén salen. Exacto. Pois mira, máis, eu é que non a vin, pero está todo moi relacionado. Xa les Eu contamos flipo é mentira. que sea tan antiga a peli, tío. É destas películas que na miña cabeza non teñen tantos anos, pero está claro que Bueno, son vou verdade. espolear. Resulta que si tomas as sales de baño que a xente tomaba para colocarse, entras nun estado de conciencia que ves a comida no seu mundo de comida. E podes falar coa comida. Entón, o yonki descubre que a comida existe e a comida arma unha revolución alimentaria para cargarse aos humanos que van ao supermercado. E despois foder, porque fan unha gran orgía despois de matar humanos. Ima. Revolución en la granja, pero con... Teño que dicir que esta película pásalle unha mítica cando é animación, sobre todo se as ves dobradas e tal, que non te das conta do reparto mítico que ten, pero joder, que estou mirando aquí, aparte de Seth Rogen, Jonah Hill, Michael Cera, James Franco, Danny McBride, Paul Rudd, Edward Rudd, ese tío Norton, está en Salma todo. Hayek. Paul Tío, Rudd, en plan, vamos ser nós vellos e Paul Rudd vai seguir saindo no cine e tendo a mesma pinta que ten agora, tío. Porque Paul sí, Rudd leva sendo a mesma, é como Arguiñano, leva sendo a mesma puta persoa desde os 90. Paul Rudd é o mesmo cando casa con Phoebe en Friends e cando é Ant-Man e agora que indo vin outro día e non en solo asesinatos en el edificio. Unha última cousa. O malo de la fiesta de salchichas é unha como se chama isto? Un gel de limpar a cona que é desbotado por culpa dos protagonistas. Entón quere vingarse. E xa está. Vede un día que teñades ganas de rirvos de mierda. venga, vamos pasar, porque senón enredándonos aquí ca primeira peli non é plan. Fer, que nos traes? Bueno, pois eu vou falar de La Gran Comilona, unha película, bueno, unha película de 1973, vou vos dicir de que vai e vos tendes que tratar de adivinar en que país se fixo esta peli. A peli vai de 4 amigos que deciden encerrarse nunha mansión luxosa chea de alimentos de grandísima calidade e comer ata morrer. En que país se fixo esta peli? Son franceses. Evidentemente, é unha peli francesa. Moi ben. Bueno, si fora morrer a base de McDonald's, podía ser unha peli americana, eh? Sí, bueno, aquí... Se chamara El Gran Cocido, era galega. Sí. O churrasco. Claro, o que pasa é que se fora aí no McDonald's igual era unha curta, non? Que morría enseguida. Bueno, tengo que dicir que esta película foi interesante e decepcionante á vez. Decepcionante porque eu coñecín esta peli porque coñecín xente que eu creo que aquí houve un problema xeneracional. Eu coñecía xente pois que me leva a min canto 20 anos ou algo así, e cando eu era adolescente igual de xente maior que escoitas falar de cine, falaban desta peli como unha das pelis máis chungas e escatolóxicas da historia do cine, non? Unha das pelis máis desagradables de ver. O cal sempre me suscitou pois moita curiosidade. E despois vista non fai nin top 20. O sea, non é pa tanto. Pódese ver. Alguna parte, pois que un pouco máis, sí. Pero máis por escatolóxica que por realmente chunga, non? Que realmente custe ver. Eu creo que aquí pasa un pouco
o que lles pasa, bueno, que a nosa xeración e as seguintes cando ven El Exorcista, non? Aquí moitas veces falamos que El Exorcista a xente que había no cine nos 70 foi unha peli que os marcou, que lles deu moitísimo medo e que a vez agora e dá moitísimo máis medo Hereditary ou calquera das pelis as que estemos acostumados, porque isto é unha cousa que evoluciona e tamén os espectadores. Ten unhas escenas que parecen tamén máis cruéis que vi nunca nunha pantalla, deste caso de televisión, que cando a nena lle fala ca voz da súa nai o cura dicendolle que está no inferno. É verdade. O sea, sí que ten uns toques de violencia psicolóxica, non unha peli de susto, pero sí que ten así el momento de angustia. Bueno, é solamente un inciso. Sí, non, a peli non ten moito máis. A peli, o problema que teño con esta peli é que eu penso que quere navegar entre dous xéneros. Eu, se cadra este un problema meu, porque eu teño moito problema cas moitas veces cas mezclas de xéneros, non ten que estar moi ben feito para que a mí me funcione. Esta peli quere navegar entre o drama e a comedia. Para min é un drama na que de vez en cando pasa algo que che rompe a tensión dramática, non? E ademais rompecha con chistes pois que tampouco son aquí digamos eu que sei Conan O'Brien, non? Son moito chiste de peidos, non? Que diste, bueno, pois o mellor ten sentido nunha peli de que precisamente e literalmente trata de comer ata reventar, pois algún peido han de botar, non? Pois sí, efectivamente, pero claro, quero dicir, é un pouco máis que risa, pois un momento en plan ok, non sei, non me molou moito iso. Ten certa vocación a peli, e esta é a parte que me resultou interesante porque non esperaba, ten certa vocación surrealista e me recordou en moitos momentos a El Ángel Exterminador de Buñuel. Este momento no que están nesa mansión luxosa, ben vestidos, falando, facendo como é vida normal, pero están que non dan que non paran de comer e que non poden apenas respirar. Cando me estabas contando, estabas a confundir. O sea, a narrativa que me estabas a decir do grupo de xente que queda para facer unha festa e fan como que todo está ben, pero hai cousas moi raras. Sí. Exactamente. É o mismo, o sea. Sí, o mesmo. En El Ángel Exterminador o que lles ocorre é que por algún tema misterioso non poden sair da casa. Pero non poden estar pechada a porta, non poden en plan de que cando chegan ao umbral da porta é como que cambian de opinión e non o poden evitar. É como un surrealismo moi extraño co Anxo Exterminador. É un peli moi guapa, por certo, peli que é moi bella, non? Unha peli ao final mexicana en blanco e negro, pero quero dicir, está bastante guai. Esta ten momentos no que che recorda ao Anxo Exterminador, pero bueno, non a compararía. E despois ten outro problema. Volve ser Mr. Bean copiando, non? Dime. Non volve ser Mr. Bean copiando o exame, non? Non volve ser. Por desgracia. No, o problema que ten esta é que o ser francesa, bueno, de feito italo-francesa, e aquí entra a parte italo, de ser europea e de ser dos 70, cae un pouco no que é o xénero máis popular do cine europeo nos 70, que é señores maiores fodendo con raparigas, non? Fodendo con mozas moi novas, que é un pouco extraño, non? A peli, digo rapidamente, xa dixen de que iba e non ten moito máis, pero un pouco porque a xente saiba a que se enfronta. Estes amigos son xente de clase social alta, non? Explícanche un pouco que tipo de traballos tenen. E un é xuiz, outro é piloto de avións, cousas así, non? De que teñen, son xente de alto nivel económico e tamén, como veremos, de alto nivel cultural, non? Polo tema de conversas que teñen. E de feito, comen ata morrer, pero eles tamén cociñan a comida que comen, non? É como que é unha especie de último fin de semana na que desfrutan da gastronomía en xeral, pero que os leva a morrer. O que pasa é que polo medio, e como hai italianos polo medio, pois oiche, o de comer ata morrer tamén, pero ese comemos e fodemos ata morrer tamén, non? Entón, pois é cando traen as raparigas estas a casa, o cal cadra moi ben co que comentou antes Sandra, non? Precisamente,
do sistema de recompensa. Recompensa. É curioso porque traen prostitutas, pero en canto son testemuñas do que están a facer, quedan un pouco espantadas e marchan. Agas unha muller que non é prostituta, pero que tamén chega máis ou menos no mesmo momento que elas por cousas da peli, sin embargo, ela queda fascinada co que están facendo e decide unirse ata certo punto tamén de comer con eles e observar como se matan e tamén manter relacións sexuais con eles, porque, como digo, peli dos europea dos 70. Dixo, me gusta vuestra postura política. Sí, algo así, non? Bueno, pois se non temos nada máis que comentar desta peli, podemos pasar a falar de, creo que a primeira película española da noite. Tampouco non sei se non será a última. Que, bueno, ten unha relación bastante importante ca comida, porque desde o punto de vista tamén escatolóxico é desagradable, porque a peli se non me equivoco, pode que esteamos falando da... Bueno, é El Hoyo, xa sabedes, esta produción de Netflix que ten uns 5 ou 6 anos, que corrixídeme se me equivoco, pero a min pareceme que debe de ser a primeira ou das primeiras películas españolas distópicas, non? A min non me sona ningunha outra que, bueno, que nos presente un rollo así desto, sabe? Demos conta, un futuro de ciencia ficción ou un futuro alternativo super que fai fincapé en cambios organizativos, sociais, políticos que levan unha sociedade moito peor, se cabe, da que temos no mundo real. Hai unha do mesmo ano co mesmo actor. Con Iván Masagué. O tipo de La que se avecina. Sale La que se avecina, non me acordo. Creo que sí. Bueno, o actor ese. Ten outra peli que é La invasión de los ultracuerpos, pero versión española. Moi mala. Ambientada en Barcelona. Vale, pero eu refírome máis ben polo rollo distópico. Porque nesta película, en El Hoyo, a min recorda un pouquiño a Cube, con algunhas diferenzas. Un pouquiño. Pouquiño. A mí para un rozo plaxio, vamos, pero... Bueno, pois moito, é Cube española. Porque, película... claro, os españoles dixeron, vamos a meter comida a Cube. Esta peli está moi ben, pero mételle unha ración de callos. Pois, basicamente vai de que nunha sociedade distópica, futurista, bueno, un tipo desperta. Ao principio da película, quero recordar que non se acorda moi ben de que fai aí. Despois é como que vas tendo flashbacks que che explican a situación. Pero basicamente é como unha gran prisión, chamémola así, organizada por niveis, en vertical, desde o máis alto ao máis baixo. Cada un deses niveis é unha única habitación cun burato, cun ollo, unha fosa no medio, e arredor del, pois o que sería en plan cornisa, pero moito máis grande, pois o que sería a habitación, onde hai mesa, cama, un pequeno lavabo. É como unha celda de cárcel, pero no centro da celda hai un burato. Se miras polo burato, abaixo hai máis habitacións, máis celdas, e arriba tamén. Os que están arriba supónse que están en mellor situación que a ti, e basicamente que ten que ver ca comida, pois que non me acordo se son unha ou dúas veces ao día, baixache como unha gran plataforma chea de comida que vai pasando como se fora un ascensor, parando en cada planta e empezando desde a primeira hasta máis baixa. Entonces basicamente unha película na que pon a proba un pouco as condicións éticas e o aguante desas condicións en condicións reais de sufrimento das persoas que están aí ingresadas, porque cando pasa polo primeiro nivel a comida está fresca, está ben, pero conforme vai baixando o que vas tendo son cada vez máis sobras, cada vez menos comida aproveitable, os peores platos, hasta que prácticamente os que están abaixo están condenados a inanición, porque te imagínate que no plato houbera pois pan, unha empanada, churrasco, cocido, unha tortilla, e cando vai chegando abaixo, tío, que che chega son os osos do churrasco, un cacho de tortilla xa medio esmagado, non hai pan, a empanada tamén quedache pois únicamente as pasas, sabes, unha cousa así. O planteamento era... É moi desagradable visualmente o paso da comida dun piso a outro, o sea, cando lle chega os protagonistas. O tema é que tú cando entrabas no ollo facíanche unha entrevista. Sí, porque a peña está aí voluntariamente, que a coña desto. Está aí voluntariamente. E os chefs entrevístante para que teñas o teu plato organizado para ti, que será o que che fagan de comer sempre.
E ese plato vai estar aí. Entón, a lógica era que para cada residente hai un plato. Que pasa? Que se desmadra polo medio, entón, claro, como está esta organización piramidal, tú que estás arriba de todo e che pode tocar abaixo de todo, aproveitas para comer como un animal porque non sabes cando te van a recolocar e che pode tocar máis abaixo. Entonces nunca chega o teu plato a ti. É un dos elementos argumentais. Sí, De claro, feito, porque tes o rollo exactamente, hai un pouco de karma. de Que feito el hai unha karma escena, que é aleatorio, porque podes ter karma sí, ou podes simplemente ser un cabrón e ainda así ter boa sorte e na recolocación ir máis arriba. de feito hai unha escena na que salen as cociñas e botanlle unha bronca a un dos chefs, o sea, o chef botalle unha bronca a un dos pinches, bastante encabronada porque ou se lle colara un pelo ou non fixera ben un dos platos que foran encargados, porque eles tiñan que deixalo todo ben feito, aínda que despois os outros se comportaran como animais. E de feito hai un detalle que me gusta, que é que tú ao burato podes levar un obxecto ou unha cousa contigo e cada unha das persoas que está aí levou unha cousa. Un dos protagonistas leva un coitelo porque o viu nun anuncio, que era un coitelo que non facía falta afilalo. Unha das protagonistas leva un can e o protagonista non me acordo que levaba, o tipo de Aquí non hai quen viva. Un libro. O Eh, Quijote. non me acordo tampouco que levaba. Eu non estou nada seguro de que saíran aquí non hai quen viva. É que non sei, No, se eu sai... creo que salía noutra mítica. Se non é Aquí non hai quen viva é outra similar. Agora ben, estaría moi ben que en vez de ese actor fora Amador Rivas, non? Aí, en el hoyo. Pero... Non sei se Sandra te recordo desta película. Non a vin. Creo que hai segunda parte, non? Sí, Sí, Non fixeron hai? unha segunda pero non a parte, vin que non esa. vin. Non a vin. Pero bueno, é unha metáfora moi boa da sociedade actual en que os pobres teñen que comer o que poden nos desertos alimentarios, ou alimentos ultraprocesados moi baratos, os ricos poden, mm, elexir ter unha vida máis saudável porque o poden pagar tamén. Mm. Sí, está claro que é así, pero claro, antes a min, por exemplo, a crítica que lle fago a esta peli, primeiro é que a alegoría me parece super burda, non? Quero dicir, é que literalmente son os de arriba que comen a comida e non lles chega os de abaixo. Literalmente nunha estructura que non vertical. Super piramidal, sí. Entón, bueno, quero dicir que sí, que non digo que, por suposto, estou de acordo ca mensaxe, pero pareceme unha sutileza cercana á festa das salchichas, quero dicir... Están aí no mismo nivel. É o típico estudio que non se podía facer por razóns éticas, pero que seguramente como hai moitos estudios moitas pelis baseadas en iso, como La Ola, pero bueno, pois pode dar unha visión, sí, un pouco burda polo que dicides. Tamén outra cousa que non me mola desta peli é que a mí me dá a impresión de que cada X tempo aparece unha peli que é Cube e toda a xente nova que non viu Cube empeza a falar dela como se fora nunca visto, non? Claro, quero dicir, isto é inherente á xuventude, obviamente, quero dicir, ninguén naceu con todas as pelis vistas. Pero claro, dá un pouco de rabia, non? En plan de, joder, outro Cube. Pero imagínate ver Dios, Cube cando sabes con que non me pasou había a min unha esto? Cube previa. Igual é verdade. Eso pasoume a min con igual dicir, "Buah, non ten nada que ver", para min moitas similitudes. Pasoume cando estaba super de moda os Juegos del Hambre, falando de programas de alimentación, con Battle Royale, que en plan, a ver, isto é Battle Royale fora de Xapón, basicamente. Eu de los Juegos del Hambre teño que destacar que ler os libros e cando fixeron a película e hai a escena na que o tipo lle leva un cacho de pan e a tipa lle pega un mordisco super pequeno e dice, ui, que rico, e tú, vamos a ver, se estás esfameada e che dan un bolo, non fas eso. Non fas eso, o sea, come completamente da película. Come, carallo, morde aí. Nos libros non sei, pero nas pelis non pasa fame nin Dios, están todos ben mantidos, ninguén ten pinta de estarlo pasando mal, todos teñen cartos para gastar en perruquería, eso... É a fame do futuro. A fame do futuro. No, pero que, por exemplo, a min pasarame tamén cunha peli que non sei se vistes que se chama Círculo, non? Que eso é outro Cube. Outro Cube. Poñen a todos nun círculo.
É Claro, americana, non? sí. Bueno, non sei se é americana, Esa vi. pero vina en Netflix, Circo. acórdame, hai anos. Sí, eu tamén. Eu a que non vin é ningunha secuela de Cube, non sei que tal están. Ten Mal, mala fama, non as vi. mal. Hai Bueno, unha pero que tamén vin imita a mellor Matrix, parodia do mundo de Cube, que é cando Borja e Joseba de Que vida máis triste están borrachísimos e espertan nun cubículo ao que non se acordan como chegaron ali e é todos rollos que from Non me faz... capitulado. Ostras, non tiña nin idea de que había unha parodia O de sea, Cube aí que vida máis triste. conoces Que vida máis triste, Hombre, non? por suposto, tío. Joder, que Pois vou ter aí, que wow, buscalo. despois busco en YouTube e mándacho o capítulo de Cube de Que vida máis Pero triste, que buenísimo. para entendernos, eu refiro a pelis Cube, este tipo de pelis de xente encerrada nun en sitio... sitios sin explicación. Pero en sitios que non son sitios normais, que non é o cárcere, non? Que son sitios que é como unha especie de... El juego del calamar é unhas cousas así tamén, non? Quero decir, ao final. Sí, A porque o juego de primeira calamar de é a como a primeira venganza de é como venganza asiática contra os juegos del hambre. É como, a primeira quitaste nos Battle de Royale, pois ahora vos poder. como se chama? A primeira de Shaw tamén era este rollo, A primeira de Sau, sí, pode ser. dos tipos que se despertan nun garaxe do que non poden saír. Pode ser a escena das jeriquillas de Saw 2 unha das escenas tamén máis crueles do puto cine de psicópatas. Para min é a muller que morre, lle dan unha ducha e morre congelada. Ese xa non sei Eu en cal é. eu a do Creo que que xa hai algún. van triturando coches podres e lles van tirando. Madre Non sei, mía. todo é todo crudelísimo en Saw. Eu quédome, sin embargo, ca parodia de Scary Movie 4 de Sau, na que un tipo ten que cortar a perna para desfacerse dos grilletes e cando por fin con moita dor remata de cortar a perna, equivocárase de perna, non? Era outra. Cortará que non era, non? Eu quédome con ese chiste. Ese chiste está roubado, creo recordar, de Happy Tree Friends. Porque me sona algo parecidísimo en Happy Tree Friends, aquela webserie tan divertida de fai uns anos. Bueno, temos unha convidada, que ao mellor queres falar de algunha Sí, película. sí. Bueno, eu vou falar menos, Gracias A a ver, Dios, porque senón, Sí. perdón, é que non somos. Eu vou Nos falar enraballamos. de Charlie e a fábrica de chocolate. Hai 3. Eu creo que vin as 3. A primeira é Willy Wonka e la fábrica de chocolate, do 71. A segunda é Charlie e a fábrica de chocolate, que é de Tim Burton. E a terceira é Wonka, que é do 2023. Penso que a terceira é a menos escura e a máis friendly, non? A máis colorida, estas É a de cousas. Timothée Chalamet. Sí, non? A terceira. Timothée Chalamet, sí, que é o protagonista. A ver, dende o meu punto de vista, pouco hai que dicir da película, todo o mundo coñece, sabe de que vai. Entran, bueno, está Willy Wonka que fai estos alimentos hiperpalatables, chámase, non? E fai como unha especie de, bueno, está como encerrado, non? É como unha especie de tío raro que está aí na súa fábrica facendo estes alimentos e ao final sae dicindo que vai facer unha especie de concurso, que vai poñer un premio dorado nun dos chocolates e quen lle toque, pois vai a visitar a fábrica. E hai 5 personaxes. A min, dende o meu punto de vista, o personaxe que máis salientable é, como non, o gordo da peli. Augustus Luz. Sí, que é un rapaz alemán, os seus pais son carniceiros, o sea que todos os tópicos, non? Alemán comendo salchichas, que cae no río de chocolate, e claro, ten unha adicción. Perdón, que me estou acordando de Uther, o alemán dos Simpsons, sabes? O neno gordo de Pois. non me haga correr, estoy relleno de chocolate. Eu do capítulo de Futurama da fábrica de Slurm. Boísimo. Claro, é que é o típico personaxe que como é gordo está cheo de prexuízos, de que come sen parar, de que representa a gula, iso, que os pais pois fan a nai que a que o acompaña, pois é super permisiva, entón é como que utiliza a comida para todo.
Iso, dende o meu punto de vista de dietista, pois é como máis representativo, non? Porque Sí, representa todo iso. pero calquera de nós posnos un río de chocolate e saltamos, Eu El que non tamén, fai falta ser eso, gordo alemán. eu tamén. Aí, nadando ca boca aberta. E bueno, busquei cando cae no río os Umpa Lumpa cántanlle Augustos Gloop, glotón e vago eres, tú tan gordo e vil, avaricioso e infantil. Hostia. Imaginadevos aí os un Era palumpa. Augustus Gloop, fillo de puta, e facendo o corto. Que Antonio. puto máis se queiman. Bueno, tamén o tema do chocolate, non? Que é algo que utilizamos moito como, eh, é como ese doce que todos coñecemos e que, a ver, realmente o que comemos non é chocolate, de verdad, é azúcar case todo, xa, dende poñendo así a puntilla. Pero bueno, que o chocolate de verdad, o cacao sí que ten moitas, características saudábeis, ou sexa, non é nada malo. A ver, non hai alimentos malos, Probastedes non? o Pero cacao sin procesar? Digamos, as sementes sí, a eu sí, semente. pero claro, é No, amargo, é moi é super amargo. amargo. A min gustoume, O pero cacao é é amargo. moi amargo, non é para calquer paladar. Eu cheguei ata Non, o Pois a min non foi. 99% no Lint. No, Bueno, isto, gustoume, pero claro, os mesmo non hippies é. tómano moito o cacao puro. O sea, danche metes un grao na boca difícil. e róelo, non Xa, é. xa. Sí, sí, eu o probei, pero é difícil, claro, masticar. Nada, xa estaría. A min, da fábrica de chocolate, da de Tim Burton, faime moitísima gracia cando chegan á fábrica e hai unha presentación enorme con foguetes, con música, con xente bailando e tal, e sale iba a decir Tim Burton non, sale o Eu Charlie detrás deles. Charlie non, o fabricador, joder, como se chama? Willy Wonka. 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 Willy Wonka, Willy Wonka sale detrás deles aplaudindo Joder, tamén tamén. e Si díxelle si o si Augustus, si díxelle ten hasta Augustus unha canción pegadiza. E dícelle a Augusto Stuff, pero non tiñas que sair tú aí do escenario e tal, dice, e voume perder ese despliegue de medios que puxen aí, nin de coña. Ostras, que mal rollo Johnny Depp facendo de Willy Wonka, non? A min non vos evoca un pouco. Non é como imaginades o rancho de Michael Jackson. Cando fai ai, pois sí. cando fai Johnny Depp de Willy Wonka, non é un pouco o rancho de Michael Jackson. A min dame mal E creo rollo, que das tres é Si, na que algo máis diso hai, pesado se pon, nas tres é na que máis pesado se pon con vente a vivir comigo, chaval. Ostras, é que sí, sí, sí. Claro, aí tamén está a contraposición da gula do rapaz este de Augustus Gloop, o protagonista, o Charlie, que non recordaba o nome, que é como a representación o tipo, claro, é un rapaz pobre, pero moi humilde, todas estas cousas, entón fan como a contraposición das características duns e outros. E nunha cama estaban os 4 abuelos. Ollo aí, Mm. había un pouco de xogo bonito, eu penso. Os swingers ali a tope na casa de na casa aí do Charlie, non? Algo Dice, algo bueno, deso tiña que haber. Dice, bueno, quen ven conmigo a fábrica de chocolate? E lle di a muller o abuela, que vaya o meu marido, que vaya, que eu teño aquí. Que vaya que A se mí- estou farta. A mí se me acumula o Eu- chollo aquí. Explicareino máis adiante, pero odio a Roald Dahl, o sea, o autor da Charlie e Fábrica de Chocolate, e Por que todas odias a as Roald súas Dahl, tío? obras. E en todas as súas obras ten un trauma co chocolate, porque Matilda está o puto pastel de Matilda, pero é que nas bruxas, si comías chocolate, convertíaste nun rato. De verdade. Nas bruxas de Roald Dahl, se comías chocolate, convertíaste nun rato. E hai un personaxe que é como o gordo, nas vellas, que o seu amigo advirte, tío, non comas chocolate que che dá esta bruxa que te vas convertir nun rato que a min xa me pasou. Pero o tipo di, joder, pero é chocolate. Pero ti non ves que son É o comer gordo, que teño que comer, que si non... Pono aquí. no Claro. guión. Os gordos son impulsivos, danse por sentado, todos os presuizos. Perdón, Sandra, tes algo máis que contar de Charlie e a fábrica de chocolate? No. Está todo Fabric- dito. Fabricaba máis cousas, non? Como un chicle que nunca se acababa o sabor. Sí, de feito, un dos personaxes comía un chicle tamén e formábase en arando, creo que era. Hai chicles, hai de todo.
No terceiro creo que máis fala na terceira é máis da fabricación de todas estas golosinas, estas historias. Ai, porque era un negrero, porque antes tiña contratados a xente Los Oompa normal, Loompa. pero roubáranlle as recetas, entón foi a África A e illa, trouxo un sí, palumpas. Non me acordaba desto. A Foi India, a non foi a África India. a por un palumpas. Oompa Loompalandia. Sí, sí. Dios, que ganas de ver o capítulo de Futurama. Non tiña nin Buah, sindicato. é boísimo o capítulo de Slurm, tío. Que mítico, que É mítico. boísimo. Cando se asusta ante a revelación e sigue bebendo Slurm. Sí. Como sería a fábrica de chocolate en Galicia, non? Imaginade unha versión aquí da TVG, non? Pero que van á fábrica de Biscuits Galicia ou algo, non? Destas que A son Sargadelo. que ten como unha cariña sorrinte, sabes? E cousas así, estas galletas de, non sei se vos sonan. Sí. Sargadelos. Eu creo que Charlie a fábrica de chocolate aquí sería Sargadelos. Mais Sargadelo. Como Que iría a empresario. Estrella Galicia. Iría a Como Estrella empresario. Estrella Moi Galicia. buena. Eu tamén creo que sería Estrella Galicia, Charlie a fábrica de birras, Ah. sí, ostras. Aí, Charlie a fábrica. aí somos todos Augustus Gloop, aí eu penso, Pero aí sería o gordo e borracho. Ostras. E borracho. Aí sería un pouco o cura de o cura de Robin Hood, un pouco, non? Aí un gordo borracho. Bueno, Bueno, eu creo que estamos a fábrica de chocolate, se non queredes comentar nada máis dela, quitando de que ben se come, non? Podemos pasar a seguinte peli, que creo que nos trae aquí Fer algo que non estamos moi acostumbrados. sí, rapidamente, eu quería falar dunha curtametraxe de Pixar, porque, bueno, xa falarei máis adiante neste capítulo, pero eu son moi fan de como se amosa a comida na animación. Pareceme como moi representativo das culturas e tamén pareceme que se pode saber moito do autor, non? Pola visión que dá dos alimentos. Neste caso, sin embargo, un pouco especial, porque non a comida é máis alegórica. A curta chamase Bao. Eu recordo que, bueno, non sei se se sigue facendo, pero antes ias ver unha peli de Pixar sempre che metían unha curta antes da peli, o cal me mola moito, verdade? Eu espero que Sí, o sigan facendo, por non? antes facías. Un pouco como cando fun a ver Pokémon no ano 2000 e aí che metían a curta dos Pokémon que iban onde iban? O parque de atraccións, non? Antes Parque de atracción. Sí, xa falamos deste truquito no programa. Sí. Bueno, Bao vai dunha muller chinesa, non sei se chinesa de nacionalidade, porque penso que non se desenvolve en China, pero bueno, chinesa así de etnia, digamos. Está preparando pois baos, que son esta especie de boliños de pan branco chineses, bueno, orientais, pero eu coñezo os chineses. E de repente, como por arte de maxia, un deses boliños pois cobra vida. Entón a muller pois garda e coida, empeza a coidar o bao como se fora seu fillo. Claro, o protexe moito, porque ao final un bao é unha cousa que tes que levar guardada nun pano, non sei que, non? Pero o bao ao final ten como alma de neno e quere xogar con outros nenos, pero é un bao, entón a mai non lle deixa. E despois o bao volvese adolescente e segue baixo, digamos, a sobreprotección da mai. Empezan a poñernos unha especie de alegoría, non? Destas relacións de pais e fillos e destes problemas sobre a protección. Non desvelo o final, pero é unha curta moi emotiva. Pode parecer unha tolería, non? O que estou falando de unha muller que trata a un pan como se fora un neno, pero é unha curta, é unha clara alegoría, é unha curta moi emotiva que recomendo ver. Seguramente estea disponible en Disney Plus. E nada, é unha curta, uns minutiños. Eu penso que é unha historia moi bonita que conta, é unha animación magnífica, como nos tiña acostumado Pixar antes, e agora tamén. O que pasa é que eu penso que están estancados. Non digo que agora que antes foran bons e agora malos, pero sí que é verdade que agora sorprende menos. Isto aínda é dunha etapa na que conseguían un nivel de asombro e de, non sei, e de excelencia estética que nos deixaba todos abrallados. Así que aí queda a recomendación.
Eu a verdade que non de feito, hasta que comentaches non tiña nin idea da existencia desta película, bueno, desta curta. Non sei se o resto xa vistes. Non, a Non, verdade eu que a non. teño pendientes. Eu en curtas deste estilo só lles vin a dos páxaros que se pousan nun cable da luz, Que mítica. que está moi ben. Se non a vistedes, pois que hai pájaros de pixas e mirai, son 2 Acabasme de recordar por algún motivo aquela, xa sei que non ten nada que ver, pero aquela curta extrañísima que viramos no Galician Freaky Film Festival, a de Forum, perdón, a de que era como uns tipos que facían ximnasia ou algo así nunha península Movía no Que estaba bosque e había pensando eu. como Acabo había de ver, paxaros. acabo de ver o baile que fixo aquí a corte, estaba pensando nesa, eu tamén. Non sei se a que se Claro que refire. a min deu a cabeza, non sei se ten moito que ver, pero tive aí como un flash, como a mítica escena do meme do gato que se acorda de Vietnam, pois parecido. É que eu a ver, acórdome que eu daquelas todas as curtas, tío, o sea, acórdome máis ou menos de todas, pero claro, a superheroína trans das bombonas de butano Bueno, pero ocúpame porque todo o esa cerebro, sabes? Xa non pero entra porque nada esa é máis. unha curta para recordar, tío. porque Hostia, en Europa, esa era boísima. porque en Indonesia Hai unha Hai cousa. unha cosa loquísima que se hai chaman unha cousa butaneros. loquísima que é que che leva non teñen gas na casa, entón hai un señor ou unha señora que é o home do butano e che leva unhas bombonas con butano a casa. E se Perdón, souberan que hai un subxénero pornográfico propio de todo en España, sabes? Non perdón, Sandra, pero este é un running gag que temos un pouco no podcast porque fomos a un festival de cine hai un tempo a Vigo, o Galician Freaky Film Fest, e Ei, non puxéronnos se sabía, Vimos a a Paco Sandra estaba ese día. vos ali. vimos, ostras, pois Vimos a sinto, Sandra ese non me día. acordaba, Non pasa nada, non. Pois non vistes a peli da butaneira. Non cheguei a entrar. Por certo, que vai ser dentro de pouco outra vez. Así non é en setembro? Setembro, sí. Setembro, vale. De que Bueno, un vi saúdo a que Galician Freaky Film Sí, Fest. bueno, un saúdo, claro, por suposto. se sabedes que nos podedes convidar outra vez cando queirades, que nós Sí, somos pero- moi agradecidos e que comemos pouco. Dicía que Nos vamos a estar pagando. facemos esta Pero coña bueno, de explicar o que é o butano, porque a película empezaba co director, que é un americano afincado, non sei se será en Indonesia ou en Taiwán ou algo así, que quereme sonar que era Taiwán, pero non estou seguro. Igual era Indonesia. E o tipo creou necesario non explicar ao principio da película o que era o butano. E nos fixo moitísima gracia eso, non? De agora sempre que falamos desta peli explicamos porque se sabedes que aquí uns homes que traen unhas bombonas a casa. que le gustan as casas. Bueno, Pouco dalle. Eu creo que isto xa non dá máis de sí. Así que vamos pasar á seguinte sección. Seguimos falando de comida, de alimentación, tanto desde o punto de vista máis apetecible como máis escatolóxico. E agora vamos falar deses profesionais, desa xente que está por detrás dos fogóns, porque claro, nós somos uns foodies no sentido máis recreativo da palabra. Nos mólanos comer, non? Mólanos que nos inviten a comer, mólanos probar cousas novas, pero o mellor non sei vos, eu non son demasiado cocinitas, nin cociño demasiado ben, nin me gusta cociñar, recoñezo. Entón, moitas veces non temos na cabeza os chefs, os cociñeiros, as cociñeiras, as persoas que están diante dos fogóns, digamos, entre bambalinas, preparando eses platos. E a verdade é que é unha figura que casi ten o seu propio subxénero cinematográfico. Non tanto picote no porque, cine. home, hai cine, hai xéneros específicos sobre policías, detectives, bombeiros, o que queirades, pero tamén hai unha serie de películas relacionadas co traballo dos chefs que, sin embargo, non sei se estades de acordo, que adoitan centrarse máis na parte máis gourmet, creativa de alta cocina, non? Que na vida diaria do que son as vidas nunha cociña. Pero bueno, ahora vamos falar deso, da xente que está cociñando, de películas e obras nas que os protagonistas están relacionados de alguma maneira ca cociña, máis que ca mesa, co lugar onde se elabora a comida. E vamos empezar, pois, novamente con Paco, que abre a sección traéndonos un delicioso menú, verdad, Paco? Pois eu vou falar de O Menú, unha película de 2022 que ten entre o seu elenco a Ralph Fiennes, que fai de chef
na última película que podes ver foi en Cónclave. Témonos tamén a Nicholas Hoult, bueno, non sei como se pronuncia, vou non pronunciar como se fora un superhéroe verde. Nicholas Hoult, que sale en Nosferatu e en unha peli de parodia que se chamaba Warm Bodies, que eran de zombies autoconscientes. Tamén temos a Anya Taylor-Joy, que saliu en Gambito de Dama aí en Furiosa, e a John Leguizamo. E esta peli de que vai? Esta peli é unha destas pelis que a mí me gusta porque vai de venganzas extrañas. Entón, este chef fai uns movidas super exclusivas na que a xente hai unha lista de espera enorme e isto ocorre nunha isla no que o menú, o sea, o chef cos seus seguidores fan un menú moi especial para recibir a un grupo de personas moi ricas que se o poden permitir. Entón, esta peli parodia a todo tipo de snob que van a estas cousas. Desde os empresarios que se poden permitir ir a isto e van porque sí, aos vellos críticos gastronómicos que xa foron e volven porque lles gusta o rollo snob de criticar a gastronomía, hasta o tipo que se cree super superior facendo temas de comida de alta cociña, pero en realidade é un parguela que nunca estuvo cociñado. Entón, chegan varias parellas a esta illa, unha das parellas ves que hai algo raro aí e resulta que se peleara ca súa moza snob un tipo e contrata unha puta para que o acompañe, porque teñen que cubrir ese cupo, o sea, non podías ir tú solo, tiñes que ir coa persona que se apuntara. Entón, esta señora, que é unha señora barrio bajera, se apunta, se viste ben e tal, e vai a eso. Entón, toda a película é baixo os ollos desta rapaciña que di: que coño facéis? Como este chef preparou un menú e os expón todos a esa hipocresía, dicíndolles que ademais ao acabar a noite van estar todos mortos. Ao acabar o menú, os que están para comer van a morrer e os que están preparando a cociña saben que se están suicidando porque é unha cousa simbólica contra o capitalismo. No mismo nivel de simbolismo del hoyo e o mismo nivel de simbolismo de la fiesta de las salchichas, temos el menú. Estamos hoxe, podemos chamar unha peli, podemos chamar o capítulo do simbolismo. Pero esta peli é divertida. Moi divertida porque sabes de que vai e, bueno, vamos desvelar unha das grandes escenas porque o chef nun momento dado dase conta que esa rapaza está fora da auga, que non é unha snob, entón dille: a ver, aquí vamos morrer todos. Queres unirte ao grupo de chef que estamos aquí facendo isto? E ela: home, apetecer morrer non me apetece. E, bueno, pois déxame facer as miñas movidas, non a fai as movidas de matar a todos, non? É dicir, é que che apetecería comer? De todas as cousas, tal, levo anos traballando pa xente, que che apetece comer? E a tipa quedase mirando pa chef e di: pois quedei cunhas ganas dunha hamburguesa, porque esta comida que me deixa era unha puta mierda de aromas e carelladas, pero tiño unha fame que nin Dios. E o tipo fai unha hamburguesa super ben preparada, tal, co seu queixo. A hamburguesa como a que comerías no McDonald's ou a que te farías tú na tua casa. E disfruta, ves que o tipo pon unha cara de felicidade preparando a hamburguesa, entregándolla. A rapaza dalle un bocao, mira para él, porque sabe que despois acabarían todos mortos e dicelle: me la puedes poner para llevar, que non tengo mucha hambre. E métella nunha bolsa e deixalle marchar. Parece o mellor final de película que vi na miña vida. Recomendo moitísimo o menú, sabendo o que vos expliquei, non vades a ver unha gran película, pero destas que disfrutas, porque además a min gustan máis películas que son nunha isla, que son así. Como Vale, Parque Jurásico. Jurassic Park, La Isla, todas as que teñen unha isla son boas. E, bueno, eso, podemos pasar a seguinte. Tamén a isla tamén che gusta. Incluso, por que nunha isla? Non sei se vos viste desta película do menú. E que opinades? Eu non, pero teño que dicir que sale un... Eu xa sabedes que sou unha persona moi maniática e teño unha serie de actores e actrices que non soporto. Pois esta película sale unhas actrices que non soporto. Iba a decir The Rock. A mellor a Marta. Ai, non sei, eso... Non vou dicir que sería unha boa noticia, pero bueno, non sería unha mala Estou vendo noticia. aquí que está en Disney Plus. Estará.
Eu Sí, vina, sí, está... eu vina está. de maneira pouco legal. Pero con boa intención, que é o que conta. Eso... Bueno, podes pasar á seguinte película. Bueno, pois a seguinte película non pode ser. Creo que este momento xa o vivimos varias veces no podcast. Pero venga, Fer, fala da tua película. Pode ser un revival, porque a min Foucault di como se eu quixera falar desta peli, a min asignaron, man, porque xa saben como me poño, non? Vou falar de Ratatouille. A xente que nos escoita xa coñece a miña opinión acerca de Ratatouille. Ratatouille é unha peli boa, o que pasa é que non a soporto, porque me dá asco a rata, coño. que lle vou facer? A peli está ben, que eu xa sei que é unha peli de debuxos, que a rata non está cociñando de verdade nun restaurante, pero carallo, é unha puta rata na cociña de un restaurante. Espera que veña o live action. Espera a que Espera, Disney que diga Bueno, tocoulle a Ratatouille. bueno, espera que veño live action, é verdade, non pensara niso, madre mía. Madre mía, a rata aí que farán como fixeron os do Rei León, non? De live action, non? Que huevos chamarle live action a do Rei León, non? Porque aí live non hai ninguén, iso é animación, quero dicir, non hai un león de verdade aí. Imagínome a un actor botándolle unha rata de verdade na cabeza. No, isto ten que No, ser ten así. que ser live action, non? E que hai a rata aí mordendo e aí hostia, así que pega dura a peste bubónica. Que che di a rata, joder. Sí, a ver, coste que ti pensas que iso non é realista ou que tal, pero outro día deronlle un premio Guinness, se isto é certo, a unha rata xigante porque, polo visto, en Camboya están adestradas para localizar minas antipersoa e esta rata xigante localizou, ou permitiu localizar 120 minas antipersoas en Camboya. É dicir, hai unha rata xigante que xa fixo máis pola humanidade que calquera de nós. Eso significa que Ratatouille é unha película que pode ser realista. Pero escrito Tamén porque os humanos localizando minas antiterrestres somos moi limitados. Podemos unha. Vamos a unha É verdad, ou como é verdad. Pero escrito unha Pero- cosa, está se me ocurrindo dúas formas moi guapas de usar ratas para detectar minas. A primeira é traer os sacos delas e soltalas a chorrón no campo a ver como plum. Que vai ser a hostia, un pouco. Lluvia de ratas, eso como... Non vamos a falar de lluvia de albóndigas hoxe, pero por aí irían os tiros, non? E outra moi boa sería que a forma de detectar a mina fora meterlle a rata a que lle tire dos pelos e o manexe a unha persona cando estoupe vai e trae o seguinte para que pilote, non? Para que siga. Bueno, o Jagger das minas. non sei se fai falta explicar de que vai Ratatouille. Ratatouille vai dunha rata que quere ser chef. Entón, pero claro, non o pode conseguir pois porque é unha rata. E ao final acaba conseguindo este obxectivo a base de manexar a un aprendiz de cociña, que é aprendiz de cociña nun dos restaurantes pois máis prestixiosos de París, e o consegue pois pilotando, porque como ben estaba facendo aquí a corte, a rata méteselle no gorro este de cociñeiro, que non sei como se chama, verdade? E vai tirando dos pelos e consigue que outro entenda o que ten que coller e o que ten que facer. E é moi divertido. Ten hasta a escena de adestramiento de como pilotar o cociñeiro. Cuidado. Sí, e ten unha escena de este muerto está moi vivo, que é unha parte na que está inconsciente o cociñeiro, lle poñen unhas gafas de sol e a rata medio manexa como pode, non? Aquí Pero a historia é que ten un superpoder que cheira moito, o sea, que é capaz de uler moito, que empeza un pouco así, e iso está super relacionado co tema da comida. Foi no COVID, cando a xente non podía cheirar, non pode saborear. Entón, pois, ten moito sentido por ese aspecto. A min gusta máis resolución de gustoume o que cociñou a rata, pero é que non pode haber ratas na cociña. xa, non de... hai unha especie de argumento paralelo que logo ao final converxe, non? Que é o tema do legado este do grande cociñeiro, é como unha especie de grande cociñeiro, que o tipo tiña o lema de calquera pode ser cociñeiro, non? E tiña un crítico de cociña
que estaba completamente en contra disto, non? E sempre machacaba isto de que calquera pode ser cociñeiro, isto é mentira, a cociña ten unha é un arte, non sei que, non un pouco unha visión snob da cociña fronte a unha visión máis, pois non sei, máis popular, non se cadra. Vou contar o final, porque é o que máis me mola da peli, o sea que dai un pouco para e pola tradición deste dai un pouco podcast. para diante, pero gústame moito, non, ese final no que o crítico proba o ratatouille, porque se chama así, un pouco o xogo de palabras, pero o ratatouille é unha comida, non? É unha receita francesa que ven sendo algo semellante ao pisto, que coñeceríamos. Unha sopa, non? Non, é máis unha especie de guiso de verduras, unha especie de pisto, sabes? Desto que ti cortas verdura con pouco tomate ou rehogas e tal, é unha cousa así. O tipo proba ese ratatouille cociñado pola rata e lle dá, o sea, antes de saber que está cocinado por unha rata, e lle dá un momento que é unha referencia a Madalena de Proust, non? Que é este momento no que el proba ese ratatouille e de pronto volve á infancia cando el que lle facía comidas a súa nai, non? E emocionase comendo iso. Posteriormente descobre que é unha rata e o tipo é cando, na seguinte crítica, entende o que quería decir o grande cociñeiro, non? O de cando el decía que calquera pode ser cociñeiro, non se refería a que calquera pode cociñar o que a cociñar calquera cousa, o que se refería a que un bo cociñeiro pode aparecer en calquera sitio e non se me ocorre un sitio máis improbable que o do cociñeiro que provei onte, non? Me parece un final moi bonito e moi en o que converxen esas dúas historias, non? A peli ten moito mérito. Quero dicir, sempre fago a broma de que non me mola vela porque unha rata na cociña me dá noxo. É verdade, pero sí que me parece un peliculón. É a segunda vez que menciono Pixar, ademais, que son moi fan. Eu atrevo a dicir que é do mellor de Pixar. Eu só vos iba a decir, vístedes Joan Sacre-Bleu? Pois non. Conocedes a peli de Emilia Pérez, non? Sí. Que é un francés que fixo o musical de un narcotraficante mexicano que se transiciona a muller para ser moi boa persona e deixar de ser un narcotraficante. Pois resulta que os mexicanos, tal e como representaba este señor francés, lles pareceu moi mal e fixeron unha curta que se chama Joan Sacre-Bleu, está en YouTube, onde é o mismo argumento pero con franceses. Como parodian os franceses? Con bigotes e moitos ratos polo corpo, porque como Ratatouille poñen ratos de peluche e aparecen Ladybug e o tipo tamén para representar que están en París. E a primeira canción que fan é Bienvenidos a la France, donde te van a robar el corazón y la cartera. Entonces, nada, solo quería facer esa alusión. Tedes que ver Joan Sacre-Bleu. E se queredes dicir algo de Ratatouille, pois dicir. Eu do que contaba de que cando comes unha comida que che evoca a infancia é algo que pasa moito, porque a comida ten tamén o seu compoñente emocional. Entón sí que hai certas, a todos nos pasa, que hai certas comidas que recordábamos de cando éramos pequenos, entón pois nos transmiten esas cousas do máis normal do mundo. Algúnas veces para mal, que cuidado, eu Tamén, cheirar agora aí tamén. as lentellas da escola, cuidado, que igual me veñen Brócoli. recordos, pero... De feito, hai cousas, por exemplo, as tripas, que é algo super asqueroso, ora que sobra comida dito ao bruto, as tripas é algo super asqueroso. Pero é algo que a xeración de nosos pais, sobre todo en ámbitos rurais, sigue comendo activamente ou sigue comendo polo recordo que lle traía como algo rico de cando eran pequenos, pero que non é algo rico. O sea, non sei se me estou expresando. Quero dicir, é algo, a ver, aproximadamente. Esto que podes comer, pero que cheira mal
primeiras, que é moi fuerte, pero que o teñen asociado a eso estaba rico e o siguen comendo. En cambio, a nosa xeración non, en xeral, non vai comendo Eh, tripas por aí. Entendo porque perfectamente. Perdón, Sandra, Didi. nada, que vivimos nunha época de abundancia, pero, bueno, nosos pais igual non tanto, pero os nosos avós pasaron unha posguerra, Sí. había época de escasez, entón, pois claro, comíase o que había, eso está. Eu ia dicir que non ao mesmo nivel das tripas, pero eu o que expreso, o que comentaba agora aquí a corte, eu sinto que é moi semellante cos doces de Nadal. Non que en algún momento debeu ser a hostia o de comer orejones, peladillas, Ah, cousas Sí, así, tío. e a día de hoxe Pasas. síguense poñendo como se molaran, pero son unha puta mierda. O lado do que sei, do suchar, non? Ou algo así de... Sí, e ademais son cousas que quedou ese ritual, non? De tomalas solamente unha vez ao ano, que é en plan, non sei, por que cojones non me podes poñer turrón en verán, sabes? Cal é o problema? Yo, E o suchar xa non bueno, sabe igual, tamén vos lo digo. cada vez sí, como os cada vez está tomates, non? Que máis. xa non saben a xeito. Pero suchar transxénico temos. Sí, eu non vou falar dunha peli concreta, senón que vou falar, en vez de falar de como se representan os chefs no cine, apetéceme falar de un chef ao que lle deu por facer cine, por aparecer en películas, que ademais aparece en películas as que xa temos falado aquí en varias ocasións, porque vou falar dese señor que os a nosa xeración coñeceron porque presentaba un programa de cociña. Ahora non me acordo que día da semana era, pero ata creo recordar que era de semana, non? Non era tamén algo así como a mediodía ou Houbo unha así? época que estaba de lunes a viernes, Sí, é que eu acordo ata me quere sonar que competía cos Simpson ou unha Estuvo na movida primeira, estuvo en Telecinco. unha movida así, sí. Estou falando do mitiquísimo, Houbo Carlos unha vez que Arguiñano. abriu un huevo e lle saliu con 3 yemas e pegou un berro de alegría. Sí, ese señor con barbas que contaba chistes e cantaba cousas raras mentras cociñaba, seguro que vos dades conta, e que tiña a mítica que puxo de moda aquelo do rico rico e con fundamento, non? É a súa frase mítica. Pois o tipo fixo pinitos no cine. Cando E pensas en vasco, é unha das persoas que se che ven á cabeza. sí, é un dos vascos por antonomasia. Non sei se hai algún tipo de publicación científica sobre os vascos, pero probablemente na portada apareza este señor, porque sí, é o que é o vasco estándar, digamos. Cando pides un vasco Que se che din debuxa un Carlos vasco. Arguiñano. Se lle dices a ChatGPT, ponme un vasco. Ponche efectivamente o careto de Arguiñano. Pois este home decidiu, supoño que o chamaron para aparecer non sei como foi a súa primeira aparición, a súa primeira aparición no cine é en Airbag, comedia da que temos falado varias veces neste podcast. Non sei exactamente cal sería entre a historia, se o chamaron, de onde saliu. O A caso é mellor a que el produtora era del, non o porque o sei, tío porque o pagaba caso pasta. é que el aparece como actor, pero ademais aparece como un personaxe, vamos, que non ten nada que ver co mundo da cociña, porque unha mítica sería, non, que aparecera facendo un cameo ou que fora, Como que que non? fose un Como unha cociñeiro. tortilla, joder. Joder, pero non é un cociñeiro, quero recordar que o Pero pai do noivo, pode ser? O pai do novio. sí, pero a gracia é esa, que el, tú sabes que é cociñeiro, pero está comendo unha tortilla que lle preparan no momento. E o tipo dice: "A ver, ídome a buscar pan, que isto non hai que non coma así ¿Dónde só". soy yo? Como una tortilla sin pan ni vino. ¿Esto qué es? Pode ser que viñera por aí. Como podedes ver, non me acordo moito da peli, solamente me acordaba do feito de que ele aparecía e dixen, bueno, por que non falamos tal? E o segundo a súa segunda aparición no cine é precisamente non lle vou chamar secuela, pero sí que, bueno, tampouco está ao nivel, pero Secuela, a todos é secuela. é unha especie de secuela conceptual, non? Que é Año Mariano. O que pasa é que en Año Mariano aquí vou quedar fatal porque sei que salía, pero non me acordo exactamente que papel interpretaba. Pois mira, Sei que aparecía. fai do que dicía antes a corte do Discovery, fai de pastor de ovellas, eu creo, O que lle daba marihuana ás que llevaba ovellas. marihuana ás ovellas para facer o queixo. Rico e con fundamento. Exactamente, o que pasa é que cambiou o Eu vos iba a perexil decir, por... ahora reflexionando, que en Airbag sale Arguiñano e sale Carla Leijalde.
E pasaron os anos e está máis novo. Carlos Arguiñano. Flipante, tío. Sí, sí, sí. Carlos Arguiñano, que lle leva a tira de anos que Carla Alejandre, que está bellísimo. É o que digo. Bueno, pero porque eu sempre pensei que Karl Alejalde en Airbag interpretaba un personaxe máis novo do que el era realmente. Pode ser, pero aínda así, quero dicir... Así ten unha cara de neno que non pode con ela. Pero máis novo que Arguiñano habería ser, quero dicir... Sí. Sí, pero que hai moitos casos do cine, non? De actores que son máis novos, pero tampouco son moitísimo máis novos. Mítico rollo de fan de pai e fillo e lévanse 10 anos. Brad Pitt... Indiana Jones, Sean Connery e Harrison Ford, por exemplo. Sí, pero parece que aquí Carla Alejandre estuvo comendo que preparaba Arguiñano desde esa película hasta ahora. Sí. É porque calveou, tío. A xente cando calvea cambialle moito a cara. Eso é lei de vida. Bueno, e aparte destas dúas aparicións, Arguiñano, que estas, bueno, están relacionadas porque son comedia e tal, fixo despois unha serie de, o sea, ten outra serie de cameos e de aparicións en películas que non teñen moito que ver. Foi un dos protagonistas, estou lendo aquí para que vexades o preparado que teño, de El Rei de la Granja, que foi a primeira película a primeira película española que misturou animación e realidade. El tipo, quen gañou a Roger Rabbit, a verdade que non teño ni puta idea desta película, ni si Que medo me estás dando con esta descripción. Perdón unha cousa, pero que estou vendo que Arguiñano ten páxina de Film Affinity. Hombre, claro. E ten un 3,3 el rei de Film Affinity, el rei de la granja. E despois tamén aparece en Irati, que é curioso porque o Irati é unha peli que teño moita gana de ver. Esta película non, como de fantasía histórica feita no País Vasco fai 2 ou 3 anos. Sí, Irati, recomendo a todo o mundo. É como ver unha película dos Cabaleiros da Mesa Redonda, pero no País Vasco, ben feita. Na estela de a que tamén recomendo Errementari, a do ferreiro que se enfrenta ao demo. Errementari, jodido peliculón. Pois Irati gana calidad. Os vascos están tendo cine patrio guai e nós estamos intentando. ONS. Bueno, a ver, Nós estamos con ONS. Pero esta non é a peor época do cine galego, precisamente. Non. Un saludo a Ignacio Vilar. Hai unha que é dunha nena que é vampira, que a que fai de nai a Casa do Papel, esa creo que tamén é vasca, non? Non sei se o son. Rollo, déjame entrar, pero vasca. A protagonista é a muller que é policía de la Casa de Papel. A da nena que é rica e é unha vampira e era toda unha trampa? Pois non sei, buscarei. Estaba guapo Arguiñano na Casa de Papel, facendo de, non sei, de Ondarribia ou algo así de... Bueno, non hai realmente moito máis. Parece moi curioso, unha cousa que quería traer a vos pois algún outro cociñeiro, algunha outra persoa dese mundo que teña feito cine? Eu creo que non, que aí Arguiñano foi bastante intelixente porque estendeu un pouco, sabes, ese rollo de chef simpático da televisión, dixo, por que non estendo ao cine e fago aquí unhas aparicións? Pois o máis parecido sería, eu que sei, Chicote, non temos grandes... a punto de dicir, eu sorprenderíame que Chicote non tuvera saído... personaxes relacionados coa cociña. Temos a Chicote que ora entra nas cociñas, que podría ser un cameo de Torrente perfectamente. Ou dos nenos no tren. A ver si sae no live action de Ratatouille, Chicote, non? Aí chega aí a cociña. Aquí hai unha rata en la cocina. Esto es acojonante. Tamén ten páxina en Film Affinity. Aquí ten páxina en Film Affinity todo Dios, Chico, o máis parecido desa época que competira en personaxe televisivo sería o médico de Saber Vivir. Pero o señor de Saber Vivir era médico. Bueno, levaba unha chaqueta blanca. Sabe nunha destas pelis que tanto lle flipan aquí a corte do director, que é Padre no hay más que uno, dos. La llegada de la suegra. Chamas así a La llegada de la suegra. Por suposto con Leo Harlem, non? Uf. Bueno, Sandra, sácanos deste pozo. Tráenos algo, por favor. Si, ese é o cine que lle gusta a Paco. Traio unha muller porque parece ser que os chefs, as que cociñamos somos as mulleres, pero os chefs son homes, polo que sexa, os coñecidos. Eu vou falar de Como agua para chocolate, que é do 92. Bueno, fala dunha
realmente é unha novela como moitas películas. A novela ten 12 capítulos, un por cada mes do ano, e sempre empeza con unha receita. Bueno, é unha familia, creo que é de Sudamérica, pero non recordo o país concretamente. Fala dunha das fillas, da filla menor, entón, ao ser a filla menor non pode casar. Ela toda a súa vida a recrea na cociña. Ela é cociñeira, entón, pois fai unha conexión de os alimentos e as súas emocións. As emocións reprimidas, os seus sentimentos. Ela namora dun home, pero a nai non lle deixa casar con el. Entón, bueno, hai unha escena que fai unha porque o home ao final casa coa súa irmá, e ela cociña a tarta da boda e chora tanto facéndoa que ao final a xente que come a tarta acaba chorando tamén. É bastante interesante porque, bueno, aparte do tema do amor romántico e todas estas cousas, sí que fala do tema do rol da muller, de seguir as tradicións da cociña tradicional, da cociña, do slow food, de comer con calma, de cociñar con calma, de saborear, das tradicións culinarias. E paréceme interesante por iso, non? Na sociedade actual non temos tempo para cociñar, as mulleres xa non cociñamos, está perdéndose todas esas tradicións, as tradicións culinarias que tamén están moi arraigadas con cada cultura. Culturalmente a alimentación ten moito arraigo. Dille aquí a xente que come churrasco no forno. É como... Sacrilegio. De eso é do que viven Vale, os sí. do piso de abaixo en el ollo, que ninguén yo come, pasando todos os pisos. É do que Claro. viven os do piso de abaixo, non? Do churrasco forno. Por que se Pois- chama como agua para chocolate? Pois non teño ni idea, verdad? Non Porque, o sea, sei eu se que entendo do fai, chocolate, sei que hai pero- algunha receita, pero non o recordo. Non sei se hai algunha receita que a vi fai moito tempo. Pode ser que sexa algunha das receitas. Aproveito para pegarlle un palo aquí aos restaurantes mexicanos, porque estou moi a tope con eles, pero de postres fatal, super mal. Aquí fai falta a tarta tres leches era para darllas, de verdade. Eu estou bastante en contra. Non sei que tal estará esta, porque esta peli é mexicana, non? Mexicana, vale. É mexicano. Non o recordaba. Non o recordaba. Son Sí. super fan de como Fer aproveita é como os míticos chats, sabes, de fai anos, de a peña comentando como vida e de pronto dicía alguén algo que non tiña nada que ver, pois ou sacaba algún prexuízo aí latente e aquí sale Fer con que dichosos restaurantes mexicanos que merda de postres teñen. Joder, que un baixón, Moi fan. tío. Comes de puta madre e logo, coño, ainda que sexa unha contesa ou algo así, non, tío? Sácate, pero... que... O de, xa que estamos, cando dices o da contesa, o de botarlle whisky á tarta, helada, por qué? Hostia, sí. E por que non? No, a pregunta é por que non. Acabei de buscalo, Paco, é unha expresión. Como agua para chocolate é unha expresión mexicana. Significa que algo está a punto de perder o control. En referencia á temperatura xusta que se necesita para derretir o chocolate. Vale. Vale, iso ten sentido. Por certo, busquei a peli de antes, chámase Todas las lunas. Non a vi, A da teño que vampira. vela. Quedácheme unha necesidade. Sí. Non a coñecía eu tampouco. Mira, é así oscura e tal. Bueno, pues... Pois eu creo que podemos pasar á seguinte película da noite, do día, da mañá, que aquí teño anotado como unha isto non é unha coproducción, pero sí que é unha co-comentación, porque eu aquí teño anotadas dúas persoas distintas que nos van falar dela. Non sei se dá para falar tanto. Eu sí que creo que é unha Sí, pero- eu creo que é unha coproducción, pero no referente ao prefixo copro. Porque a min a peli pareceme unha mierda, pero Pero non sei se vamos falar da mesma, porque eu creo que hai dúas pelis que se chaman El Chef. pode ser. Pois Pois Entón, empeza ti fala- logo. Fala ti. Empezo eu. Eu a que vi que é a do 2014 que é de Jon Favreau. Non sei se a que viches Non, ti. a que vin eu era francesa, era de Molaría Jean moitísimo Reno. que
que non A vos miña é poñerades americana. de acordo e que un falara moi ben da película e outro moi mal e foran películas diferentes sin que o Sí, souberades. eu pensei que era a mesma tamén, de que vamos a falar de... No. De feito, outro día vin outra que se chama igual, El Chef tamén, Claro. e creo que é de outro autor. O sea que algo... a ver, sempre que falamos do chef, sempre hai un crítico que lle fai a vida imposible, sempre hai os críticos culinarios, isto é como todo. Entón, pois, é o que falábamos antes, é un chef que traballa nun restaurante moi recoñecido, moi famoso, e vai vir un crítico, claro, saben, entón el quere innovar, pero non lle deixan. Entón, pois di, pois ala, aí vos quedades, monta unha food truck e vaise pola América adiante coa food truck e o seu fillo. Entón a historia é outra vez, relacionado co de antes, que é como a comida cubana, o rollo da tradición, dos alimentos e aparte o de irse coa food truck, e que tamén o axuda a unirse máis ao seu fillo, do que estaba un pouco separado porque a vida dun chef é a cociña e pouco máis. O estrés e todas estas cousas. E bueno, tamén ten unha banda sonora así moi tropical, estas cousas. Bueno, sen máis, tampouco é un peliculón. Era ese punto. De Jon Favreau, dixeches, non? De Sí. Mandalorian. Sí. Sí, a min me dous de Favreau, penso de... Bueno, tamén fixo a Iron Man, pode ser? Sí, algunhas de Marvel tamén fixo. Sí, que fai como o condutor, non? E sai en Spiderman tamén. Sí, seguro. Vale, o de Spider. O que ten lío ca tía May, coidado, cuidado aquí. Sí, o amigo de Iron Man. Sí, non ten nada que ver ca peli da que pensaba eu que era, e da que digo eu non paga a pena falar, non é unha peli boa, e ademais xa falamos dela, que a de Jean Reno facendo de En chef. conclusión, non vexades ninguna película que se chama O Chef. Bueno, a que di Sandra sí, non? Miras, sen máis. Bueno, logo nada. Bueno, Ritmo Fuco, vamos. pois vamos continuar con unha película que nos trae... É a última película desta tanda, así que se vos estades aburrindo, non vos preocupades, que así teredes un descanso. A última película desta tanda de Chefs no cine que nos trae Paco. Paco, contanos. Vale, eu traio-vos unha película que está no catálogo de Prime Video, o sea que Joder. ben maravilla, ben merda fina, o que vos vou a comentar, e é unha peli de Ryan Reynolds, o Ryan que nos cae ben, que se chama Marchando. E en Latinoamérica chamouse Non es outra estúpida película de meseros. O sea que imaginaivos como vai o tema. Ryan Reynolds. Pero é unha venganza, non? Porque sempre as tantas doblaxes españolas. Ryan Reynolds é un camarelo dun restaurante yanqui destos de están abertos todo o día, non? Destos que tanto vai haber un atraco como che poñen o almorzo no que planifica o seu atraco, non? Destes de mesas grandes e tal. E Ryan Reynolds é un camarero deste restaurante e é a típica comedia que pretende ser un rollo American Pie, pero non chegou a ser un rollo American Pie. Entón, tes o grupo de camareiros que traballan aí e chega un camareiro novo que lle teñen que enseñar a traballar aí, non? E o primeiro que lle dice Ryan Reynolds é: temos un xogo no que, como ahora eres parte desta empresa, tes que participar sí ou sí, e é: si consigues que outro camareiro che vexa os collóns, tes o dereito de darlle unha patada nos collóns. Veña aí. Pero non vale... Veña aí, xa estou renovando a suscripción a Prime, por isto, xa de... Sí. Non vale o de mírame e baixar os pantalóns. Non, ten que ser dunha maneira creativa. Claro, tens orgánica. Que innovar. Claro, tens que innovar, non? Entón, botan toda a película enseñándose os collóns e dándose patadas nos collóns hasta que casi cando resolven a película, unha das mozas, que tamén é camarera, consiga a súa vinganza dicindo: pois enseño chacona. E teño dereito a darche unha patada nos collóns. Porque hasta ese momento, claro, as mulleres non xogaban a enseñar os collóns. É unha peli malísima. Tragueina enteira solo por decir, pois ora acaba. Sobre como acaba esta mierda.
inicios de Ryan Reynolds intentando que o contrataran para facer películas. Sae xente que despois tamén foi famosa en comedias. Bastante Sí, infumable. estou vendo aquí que unha das que a rapaza é Ana Faris, que despois sería protagonista das películas de Scary Movie, por exemplo, Sí. ou da serie É esta que de foi Mom. xente que despois despuntou. A min, o único que quero preguntar aquí é que nunca me queda claro cal dos dous Ryan vos caen ben. O sea, é Reynolds, entón, o que vos cae ben. Reynolds. A min A caime mí ben a Ryan min Reynolds. non me cae ben ningún. Vale. A min caime ben Ryan Reynolds. Ryan Gosling, no. Bueno, pois creo que vamos facer o descanso de rigor. Xa sabedes que aquí as próstatas xa non aguantan tantas horas seguidas, la media edad e todas as cousas. Pero nada, enseguida estamos de volta, así aproveitade para tomar un tentempié, sei que a alguén lle queda fame, porque isto é como o primeiro día nunha pastelería, non? Pegaste o atracón e despois xa nunca máis te apetece, pois levamos tanto tempo falando de comida que sinceramente non creo que ninguén teña fame na sala. Pero bueno, en todo caso, parad un segundo, bebede auga, facede pis, o que queirades e vémonos aquí de volta. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. E se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu aínda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina. Bueno, estamos de volta con este programa de corpos e alimentación no cine. De momento falamos bastante máis de alimentación que de corpos. Estaréis preguntando, cando van falar estes de corpos? Bueno, pois as vosas súplicas foron escoitadas porque aínda non, aínda imos falar máis de comida. Así que vamos facer un pequeno repaso por un tema que se ve que a Fer lle interesaba moito e vamos permitir que se explaye como a lle bola. Vainos falar, Fer, vamos falar de algo que ten que ver ca animación, verdade? A min interesa moito o tema de como se ve a comida na animación. Quería comentar en concreto dous exemplos. Serían as pelis do Estudio Ghibli, non? En concreto, eu estou pensando agora mesmo en A viaxe de Chihiro, esta película que trata sobre unha nena, non? Que entra nunha especie de parque temático cos seus pais e atópase como que hai un gran banquete, empezan a comer e os pais acaban convertidos en porcos, ela atrapada nunha especie de mundo de fantasía, non? Unha peli moi recomendable, pero que me encanta encántame como amosa a comida esa película e notase ademais o tema da eu que sei, non son esta en xeral nas pelis de Miyazaki, nas pelis de Estudio Ghibli ves a animación que igual alguén se move rápido e hai igual son menos frames, pero no momento no que sei unha comida ves como igual remexen a auga da pota a moverse os fideos que aparecen que non ou nunha non me acordo en que película era unha escena no que se tira un bol cunha ensalada e tomáronse a molestia de animar as follas, non, da leituga que se moven. Eso sempre me Houve branding aí, houve branding de animadores sí. para animar as verduras. Eso sempre me fascina. Pero é unha proba do que non sempre se valora, non, o mimo que se lle pon realmente a animación, o choiazo que dá. E isto non é só unha cousa isto non é unha cousa da que me decatara eu vendo as películas, é unha cousa que me chamou a atención nalgúnha entrevista que escoitei a algún debuxante de alguén que traballou para Estudio Ghibli, precisamente comentaba como me chamaba a atención como se podía recortar en outras cousas, pero no momento no que había que animar comida, aí había cartos, aí había tempo e recursos para animar a comida ben. E dinos moito da importancia que lle dan os xaponeses a esa faceta da cultura, porque non só nestas películas, tamén todos recordamos de coñecer comida
en series xaponesas pois que eran máis batalleiras, que non eran unha gran produción do estudio Ghibli. Todos recordamos a importancia que tiñan os dorayakis en Doraemon ou o propio Naruto. Naruto é un condimento que se lle bota ao ramen, non? É a obsesión de Naruto polo ramen. Eu flipei cos putos dorayakis. Porque, o sea, era unha cousa, que non sabíamos que se chamaban dorayakis, eran outra vez a dobraxe da galega, que eran os pasteliños de Doraemon, e punto. Que tú víalos, a túa mente xa estaba comendo algo super esponxoso, que na túa mente estaba recheo de chocolate, e sobresalto o tema de na túa mente estaba recheo de chocolate. A túa mente é unha especie de bollicao, pero máis guai, non? Pero non, Sandra. Pero sabedes que non está recho de chocolate. Eu pen que non ao primeiro bocado que lle din. Tiveches que descubrilo pola vía rápida. É a mellor maneira. E recórdame o momento que a día de hoxe eu supoño que sería un pouco cancelable, ou un pouco se cadra racista ou xenófobo, de cando Bollicao decidiu sacar unha especie de trasunto dos dorayakis e sacou Bollicao Dokio, como Tokio pero con D, que era como alguén poñendo acento oriental dicindo mola saco. Entón, que daba moita vergoña, non? Teño que buscar o título, pero hai unha película que vai xusto dun negocio de xente que fai na rúa, o sea, vende na rúa ou nunha pastelería super pequena, dorayakis feitos a maneira tradicional, e contratan unha vella bellísima que tiña un problema de saúde que non me acordo cal era, e ves como se para cas xudías, como as selecciona, o sea, gran parte da película é a vella tocando xudías, facendo o proceso do dorayaki, como manipula todo, e dache fame vendo eso. E incluso os xaponeses chegamos a ver aquí na televisión de Galicia, cando nos éramos novos, incluso unha serie unha serie de animación xaponesa que completamente xiraba en torno a comida, como era o Gran Sushi, non? Que unha serie que de nenos nos tiña moi confusos porque nos dicíamos, pero non pelexan, solamente cociñan, non? Eu do Gran Sushi sempre digo que fixeron unha dobraxe tan boa para que entendéramos que co ramen falaban do caldo de repolo. Pero non só hai moi bons exemplos de comida de animación, ou polo menos de cousas que nos deixaron un pouco abraiados cando éramos nenos, non? Por exemplo, estou pensando nas películas de Disney. En concreto, por suposto, a película de La Bella e la Bestia, a canción de Que Gran Festín, non? Que é a aparición estelar da comida, pero tamén dunha curta que sempre recordo moito, que era a curta dos feixóns máxicos, sabedes, das pavas máxicas, este conto popular, non, do neno que supostamente lle estafan e merca unhas favas máxicas, pero que sacan unha especie de que é unha faveira, como non sei como se chama a planta que das favas, era unha faveira xigante pola que trepa ata o ceo, ve un castelo no ceo no que vive un xigante, pois que menos mal que non comeron esas favas, tamén xo digo. Imaginas de mi madre. Menudos peidos, la virgen. Ou como que as plantaron un yogur en algodón, non? Como nos mandaba a facer de nenos. Nesta curta de Disney, os que suben son pois Donald, Mickey e Goofy. Ali arriba pois hai un xigante e a min sempre me flipaba a parte na que suben a mesa do xigante e interactúan con todos eses alimentos xigantes, non? En especial ca xelatina, non? Que era unha cousa que me chama moito atención. En Cariño han cogido a los niños non había unha cousa similar coa comida tamén. Pois non recordo. Como cos cereais ou con algo. Non me acordo moi ben, pero había un rollo de que casi os come por error. Que os teño que volver a ver esa peli. E unha última que non anotei aquí, pero que me acaba de acordar, en Asterix e Cleopatra, tamén magníficamente dobrada na televisión de Galicia. De feito, que eu, mirade que xa sabedes que eu non son nada
non teño tanta querencia polas dobraxes e tal, sin embargo, a dobraxe galega de Asterix eu rexeito velas en calquera outro idioma, incluindo o francés original. En concreto, de Asterix e Cleopatra, a canción de Comer é un gran placer. Todo ese número musical, non, con queixos, con polos que bailan o cancán, con Obélix bañándose nunha fonte de cervexa. Eu sempre de neno me deixaba flipado, non? As 12 probas de Asterix, cando lle iban traendo que iba ao restaurante que non podías acabar o que che iba poñendo, que era ao restaurante porque Obélix se come todo. É verdade, é verdade. Que fai un chiste sobre as patacas fritas e di, son mazáns, pero fritas, porque claro, non había patacas. Entón, a min de comidas en películas, isto é completamente random, pero algo que me enfadou moitísimo foi sempre en Jurassic Park, en Parque Xurásico, que presentan os animais todos, tal, e hai un momento no que van a comer, e dicenlle, temos lubina, non sei que eu, estou nun Parque Xurásico, dícesme que non reparaches en gastos e non me pos de comer dinosaurio. Claro, un chuletón de Diplodocus, moi ben, moi ben. Algo de dinosaurio. Eso estaba guapo, Tes todo aquí, tes unha pila de cartos e tal, enseñan os bichos, e non fixeche bichos para que eu probe bicho. O sea, eu como galego sentiríame moi ofendido, diría, vamos a ver. Unha caldeirada de triceratops, non... Lubina podo comer en Triacastela, pero un cacho de como cando nos pica piedra, aí sí que o pensaron, iba a churrasquería e lle puñan unha... Ostras, a costela aí de... Unha costela que facía que o coche se puñera do revés. Pois eso é o que eu esperaba en Jurassic Park e non o vin. Perdón por esta cousa tan random. Decido que queirades na animación. Estou a tope contigo aí, segundo. No, eu solamente quería dicir que a min o lugar, a primeira vez que escoitei falar dun alimento que me salvaría de tantas resacas ou que me axudaría a sobrelevalas da miña vida como son os kebabs, foi en Aladín, porque cando está co número musical de Non hai un genio tan genial, recordo por cando falaba Fer de Asterix, hai un momento que o genio lle di cuscús, kebab, e de pequeno eu pensaba que eran palabras graciosas, sin máis, porque nos anos 90 en Santiago de Compostela non había moitos lugares onde se comeran nin cuscús nin kebabs. Pero andando tempo, joder, de vez en cando acordo e me digo, hostia, que a primeira vez que escoitei falar deste manxar dos deuses que me salvou tantas veces a vida foi nunha película de Disney, así como un rollo moi exotista. Moi exótico. Perdón? Bendita globalización, oiche. Bendita globalización, sí, señor. Estásme a recordar que, bueno, perdón, un pouco destes tres de pensamentos que dos que precisamente me acusabas antes de que agora que dixeches de jova, xa en Aladín mencionaban o kebab, porque pasa que non sabía o que era. Eu descubrín nunha canción de System of a Down, pois eu que sei, do ano 2004, de cando era eu adolescente, que falaban da kombucha. Hostia, da kombucha. Eu descubrí fai un par de anos que era. É como algo tan de agora, tío, que me deixou flipado, non? Sí, falando, hai 20 anos, falando da kombucha, xa, si estamos falando. Bueno, creo que podemos cambiar de Podemos empezar a falar de temas un pouco máis oscuros, inquedantes e tal. Vamos a pasar a falar de corpus agora, levamos todo este tempo falando de alimentación, porque pasounos cando empezamos a deseñar este programa que faltounos un pouco target, é dicir, ao principio non estábamos moi seguros de cara a onde queríamos ir, de que temas queríamos tratar. Creo que o mellor despois de escutar o programa, algúns dos que estades oindo, seguides pensando que non tiñamos moi claro que queremos falar, porque non sabíamos se íbamos a falar de body horror, por exemplo, como falamos do papel dos chefs no cine. Ao final decidimos, como somos a caixa negra nos Nostromo e somos xente que prestamos atención a vez a moitas cousas distintas e temos así unha certa incapacidade de centrar a atención nunha soa, decidimos abrir o máximo a man, abarcar a maior parte de temas posibles, e agora imos falar de trastornos sobre o corpo no cine, é dicir, de películas nas que o corpo e as súas alteracións, as súas conversións, as súas transformacións, pois teñen un peso importante na trama. Algúnas poden estar relacionadas ca alimentación, pero non, digamos que non vai ser o centro do próximo apartado. Vamos a empezar novamente con Paco, que hoxe estás aficionando a abrir seccións. Veña, corte, contanos.
eu traevos unha peli española que se chama Cerdita, que naceu primeiro como curta e logo pasou a ser unha longa, e é unha das poucas veces que unha curta transformada nunha longa me convence e me gusta. E Cerdita, non como Matria, perdón, Cerdita é unha peli que se centra nunha rapaza adolescente dun pueblo español pequeno, chamémoslle un pueblo manchego, por decirlo así ao bruto, que está protagonizada por Laura Galán, que fixo carreira despois deste filme. Tamén temos a Claudia Salas, que fixo series como Élite, e a grande Carmen Machi, que aquí aparece facendo da nai de Cerdita, que é Laura Galán. E lle chaman Cerdita, ten un nombre, pero todos os do pueblo pois métense con ela e lle chaman Cerdita e fan o de oink oink e tal, non? É unha rapaza que sofre bullying pola súa corporalidade, que hai toda unha línea argumental de que tiña unha amiga de toda a vida, pero co paso ao instituto a deixou de lado, e non só a deixou de lado, empezou a facerlle meterlle caña coas compañeiras, a facerlle... Hai unha escena nunha piscina moi agobiante na que a afunden cunhas aguadillas e lle dan o pau este de recoller bichos das piscinas. Seguro que ten un nome, pero pois como compuxan con eso para baixo, e todo eso se torna ou dá unha volta cando un personaxe extraño chega ao pueblo e pasan cousas. Cerdita, gústame moito o seu planteamento, ten uns momentos relacionados coa comida brutais, sobre todo cando sale Carmen Machi tanto no seu traballo como carniceira, porque Carmen Machi é a carniceira do pueblo, e ves como se ceba moito cortando nos bistés, algo que me gustou moito, e ves como esas reunións familiares tamén xira todo moito ao redor da comida e o problema que ten con relacionarse ou non con este elemento básico para a vida, non? Non quero facer spoilers de que é ese efeito trascendental que pasa polo medio, pero dígovos que merece a pena que vexades esta película. Non sei se algún de vos a viu. Eu sí, Eu non. a vin. Eh, Sí, hai dúas cousas que Cerdita ten como unha evolución na película. Empeza sendo como moi tímida polo bullying, por todo, e acaba como non quero contar tampouco, pero acaba como máis crecida por o feito de que ocorre. E logo outra cousa que non nomeaches é que Carmen Machi que fai un papel como de nai agobiante, de sobreprotectora, e incluso lle fai un pouco de bullying á filla, pouco e bastante. O sea, Tamén. non quero, o sea, xa sei que non é unha peli fantástica e tal, pero diríades que si tela visto, solamente tendo visto algunha escena, o sea, algunha imaxe e tal, vai un pouco na liña da escola Carrie, digamos. Ou non ten nada que ver? Nada? Non ten nada que ver. É máis é que non quero spoileala, non? Non quero spoileala, pero diferénciase de Carrie no punto no que Cerdita nun momento dado vese na necesidade e na obriga de tomar unha decisión que a conforma como personaxe. Unha destas decisións fundamentais nas que se tomara outra decisión a película iría por outra línea completamente diferente e estaríamos ante un xénero completamente diferente, pero toma outra, digamos que ti como espectador estás vendo esta película, chegas ao punto da decisión e te ves na digamos, situación de decir, sei cal é a decisión moralmente correcta, pero é que eu, coa liña de vida desta muller, ao mellor non iba pola liña de tomar a decisión moralmente correcta. E para min creo que é o punto fundamental de Cerdita. O sea, machácancha durante toda a película e no momento no que se dá unha posibilidade de ser ti quen machaque,
de ser ti quen tome unha decisión, pois, jodida, pois, ao mellor non, bueno, é que non quero spoilela, quero que vexades a película. E cando fago isto, sabedes que a ben. Mirade Cerdito. Bueno, tomoche a palabra. A seguinte película que temos na lista, traéndola a Sandra. La sustancia. Todo o mundo a coñece, estivo moi en boca de todo o mundo polo tema de Demi Moore, máis que nada. Bueno, un pouco que dicir, porque eu penso que todo o mundo coñece. Demi Moore, reflexa moi ben o tema do edadismo, o tema das presións, em estéticas ás que estamos sometidas as mulleres e sobre todo as mulleres que teñen unha profesión cara máis, visibles cara ao resto do mundo. Ela é unha profesora non, fai un espectáculo de danza, de aeróbito, algo así, na tele e a cambian porque toma unha. A ver, tampouco fago spoiler, porque eu penso que todo o mundo a veu. Tamén relacionan o tema das drogas, a drogadicción, porque toma unha substancia da que aparece unha clon dela que é máis xoven, máis tursente, máis visible, entón cambian por unha versión dela como máis xoven. O cal é un pouco, risa porque no tema de cando foi os Óscar, ela non gañou, e gañou unha muller máis xoven por outra peli, que xa non recordo cal foi. Entón, sí que hai, puntos aquí, que se reflexa na película, como a hipersexualización dos corpos, con planos como moi cerca do cu, da cara, do corpo da xoven. Logo tamén a foto xigante que ten Demi Moore no seu apartamento, que o apartamento tamén ten unha parte importante na peli, sobre todo o baño. Ese baño branco, xigante, onde fan sempre o cambio dos corpos, a min paréceme que fai aí un papel. O tema dos corpos, que, como dixen antes, que como a identidade, ou sexa, eres só un corpo. E logo tamén a contraposición do tema das presións e dos homes, ou do xefe, non recordo o nome do actor que fai de xefe. Esa escena de cando está no restaurante comendo, chupando as gambas, que é tan desagradable a nivel estético, é horrible. E logo tamén fala do tema dos trastornos alimentarios, e hai unha parte de cando Demi Moore di: "Hostia, voume vengar", por cousas que pasan nas pelis, ponse a cociñar e a comer, a cociñar e a comer, o polo, tamén é como que mostra a comida de forma desagradable. Iso, mostra tamén casos extremos de dismorfia corporal, saen moi ben reflexados. Bueno, o tema das apariencias físicas, ao final a min paréceme moi grotesco, pero supoño que un pouco buscaban iso. A min paréceme excesiva, non me gustou, quedei con moi mal corpo, pero si entendo que fai moi ben a representación de todo o que dicen, do que representa. A min, eu destaco 2 cousas. Recordoume moito o rollo español, entre comillas, cando lle ofrecen presentar a gala de fin de ano, que me acordou moito da Pedroche e os vestidos anuais extraños e suas expectativas. Xunto a Chicote, que volve a salir, non? Aquí, non? O Chicote, que volve a salir. Podemos chamar Sí. a Chicote. Chicote no cine. Que quitándolle todo eso que comenta Sandra, ao final recordoume moito a capítulos de La dimensión desconocida ou de este tipo de series televisivas tipo Black Mirror tamén, que teñen un trasfondo moi de hai unha como unha vinganza dunha persona que abusa dun poder que se lle dá
sobre o seu propio corpo, non? Que acaba tendo unha transformación monstruosa por saltarse unhas normas que lle explican, rollo, non lle des de comer ao gremlin, pois igual, pero co teu corpo, non? O sea, moi... Sí, é que a min gustoume moito a peli, pero sí que ten, a máis a min gustoume por eso, porque ten ese toque de episodio de máis alá da cripta ou sí, que está moi ben. A min, a ver, incluso de estéticamente me parece unha película gustoume moito. Solamente me causou aí unha, o sea, hai unha movida que entendo que a película fai referencia a vanidade, o sea, o que che enches a posibilidade de todo o teu doble, é iso, o rollo de permitirche pois vivir novamente unha vida máis nova, máis guapa, etc. Pero non deixe de ser eso, non é de ti quen está experimentando eso directamente. Co cal a mí tamén me xera un pouco a dúbida de what's the point? Por que meterme nesto se ao final o triunfador, o vividor, vai ser unha versión distinta de min? Non vou ser eu. Non o vou experimentar. Non sei, hai un momento cando despide, non? Que se topa comendo con... Creo que é xusto despois da escena horrible das gambas, que atopa un tipo que estudiou con ela, que a reconoceu e que a admira e que lle di, sí, guau, sí. película e tal, e lle ofrece para quedar, porque o tipo era, non sei se dentista ou unha cousa así superflua para alguén que foi super famoso, non? Que tú pénsalo racionalmente e dis, pois, quedar con alguén que sea dentista e facer vida normal tampouco é un problema para alguén que acabou a súa carreira e que vai vivir dos dereitos do autor do seu programa de facer deporte na tele que van a poñer en Antena 3 polas mañás e das películas que fixo. Porque ao final, a ver, pénsalo, non? Como espectador, vale, unha putada, teste que retirar. Pero é unha persona con medios, quero dicir, é unha persona no top da vida. Que deixe de traballar e non vai perder as ganancias que fixo en 20 anos de televisión. O sea, non deixa de ser... A ver, penso e gústame estas películas porque ao final disfrutas de que alguén que está ben posicionado e sufra no sentido de tal, pero a súa casa... hai unha parte de venganza de clase, digamos. Sí, venganza de clase de que mal estou, pero a túa casa é un casoplón. Que mal estou, pero o teu coche é un cochazo da Virgen. Que mal estou, pero pegaste unhas cenazas da Virgen. Que mal estou, pero o teu círculo social é todo Hollywood, aínda que te consideren bella. Sigues tendo as relacións coa peña de élite do teu país. Non te queixes tanto. Paco, pero que tío estás vendo dende a conciencias de clase dende abaixo. Unha persoa de clase alta, ou sexa, iso de quedar cun dentista é como baixar 1000 peldaños. Por iso está maquillándose de repente como que tal, cando se emborrona todos os beizos porque di, a onde vou, sabes? Quedar cun dentista é baixar de clase, que aquí tendo o programa, que a cambien pola versión máis xoven, aínda que é un clon dela, é como perder a túa identidade. Non para... Do dentista de Lugo, que un dentista en Sarria é top porque se vai a correr o París-Dakar, pero un dentista en Estados Unidos non é tan top, non? Claro. Sí, pero a peli tamén di iso, sabes? Que perde o que é a súa identidade de estar aí no candeleiro, de ser superfamosa, de estar no top de todo. Pero a min pásame un pouco que che pasa a ti, Paco, con La La Land. Que a min pareceme unha pijería que o tipo que é pianista e pode vivir do piano que non lle valga porque ten que ser o club, montar el o club no sitio que quere, non sei que. Pero macho, se podes vivir do piano, eres un puto privilexiado, non? Vou vivir do piano? No, vou montar un bar. Verdad que un pouco así, pero tamén o entendo, quero dicir, hai unha parte que che dá unha pouco de rabia. Bueno, eu teño que dicir que, por pechar o tema da sustancia, que, joder, unha peli que a min pareceme que está guai, eso sí, é moito máis body horror do que eu esperaba que fose. Pero moito máis, Eu esperaba unha cousa moito máis blanca, chamámoslo de alguma maneira, moito máis... A mí pasou ao revés. Eu pensei que iba a ser algo super bruto, porque o promocionaba peña en plan, tuvo un exitazo en festivais tipo Sitges e tal, e digo, ao final,
Home, tampouco hai a tanto mí me parece un bodegorro. bruto dabondo, Bueno, sí. Lin que o sangue do final que é sangue de o sea, de verdad, que é líquido de verdad, que non o fixeron por ordenador, e o monstro tamén son, o sea, é maquillaxe todo, non está feito por ordenador. Eu teño que dicir que a ver, xa sei que ser actor é un traballo de interpretación, entón ti podes interpretar a personaxes que non teñen nada que ver contigo e tal, pero que me chamou a atención que nunha película que a priori ten un discurso que ata se pode, bueno, que hoxe que calquera cousa lle chaman woke, sabes? Que a priori pode ter un discurso que digas, pois é super woke porque denuncia a cosificación da muller, o edadismo, non sei que, tal e cual. O papelón que se marca de señor machista chungo, Dennis Quaid, que é un puto trampista na vida real, sabes? Quer dicir, que é como que se está rindo de sí mismo, pero fai un puto papelón, as cousas como son. Ese rollo así hipergrimoso que ten, tal, para mí é un dos grandes descubrimentos da película. Demi Moore está moi ben, pero él, que sempre está... Eu teño asociado a papéis de padrazo americano, sabes? Señor afable, non sei que, tal e cual, ou por lo menos de estar do lado dos vós, aquí un cabronazo sin escrúpulos, e eu creo moito. Eu vexo tal e digo, hostia, que ben interpretados a este personaxe. Sí, sí. Eu teño que decir que no cine solo conseguiron darme asco gambas 2 veces. Unha foi Está. nesta película e E na outra outra foi foi en 1911, cando ao tipo que é o soplón da cárcel collen todas as pieles de comer gambas todos os presos e as fan tragar. pensei que ibas dicir, solamente me deu un noxo no cine 2 veces as gambas, eso foi unha, e a outra vez foi unha vez que había un tío diante de min comendo gambas, que porquería comer gambas no cine. Pensei que ibas a dicir Al agua gambas, a película aquela sobre... Buenísimo, sí señor. Ben, creo que podemos pasar a outra peli, non? Podemos pasar, se cadra, a falar de Cisne Negro. Desta vou falar eu. A verdade é que teño bastantes que... Esta película vina, non a volvín ver para este podcast, pero sí que me repasei un par de resumos. Recordei que cando a vin non a entendín. Despois de ver un resumo, unha explicación, sigo sin entendela. Pero, bueno, é unha película moi rara. Cisne Negro é unha peli do ano 2011, 2010, debe de ser, non? Porque eu acórdome, si facía moi pouquiño tempo que acabara a carreira, protagonizada por Natalie Portman, nun papel, digamos, coprotagonista, Mila Kunis, e creo que tamén aparecía Vincent Cassel e Winona Ryder. Pode ser que aparecera Winona Ryder. É unha película ambientada no mundo das bailarinas de élite do ballet, no que se vai representar unha obra de teatro, no que hai como un personaxe ambivalente, unha obra de teatro, perdón, unha obra de ballet, Paco, non me pegues, no que hai un personaxe un pouco ambivalente, non? Porque dentro desa obra, porque o cisne branco e o cisne negro, supónse que algo así como a protagonista e a antagonista ou algo así, e que ten que ser interpretado pola mesma bailarina. Sí. Entonces esta chica, Natalie Portman, supónse que é unha rapaza que é moi boa para facer o cisne branco, pero o director da obra dille algo así como que non lle vale porque non ten a suficiente maldade e non se deixa, digamos que non se desinhibe o suficiente como para interpretar tamén o cisne negro. Entón, ela decide, bueno, digamos que a partir desa declaración ela empeza a loitar polo papel e a película un pouco como a súa espiral, eu non sei se catalogala como esas películas que retratan un descenso á loucura, ainda que creo que algo diso hai. É un pouco como non, ao enfrentarse a este personaxe, ela comeza a transformarse, ten incluso momentos de un pouco disociativos, hai así incluso algún personaxe na película desos que nunca che queda claro se todo está sucedendo de verdade ou se está dentro da súa cabeza. E é unha película moi rara, moi rara, eu cústame moito entendela, xa vos digo que creo que despois de tela visto fallanos e ter lido resumos e explicacións de volta para este podcast, hai varios datos aí. continuo sin entendela, tampouco quero spoilear moito o final e tal, e que creo que é bonito que cada unha vexa e saque unhas conclusións, pero eu creo que a mítica película que tes que afrontar sabendo ao que vas. É dicir, non vas ver unha película fácil, nin vas ver unha película moi masticada. Probablemente, coñecendo o meu eu daquela época, eu a vira de resaca, porque naquela época fundamentalmente vía cines os sábados pola mañá,
despois de sair o día anterior, éramos jóvenes e disfrutóns, entón, o mellor non estaba no mellor estado mental para interpretala, pero eu acórdome que salira feito un lío da película. Non sei se vos tedes algunha idea máis clara Eu ou que teño que opinades explicar dela. aquí varias cousas, técnicamente. Está non é que este basada, porque non se chegou a probar e non tal, pero hai unha peli anime xaponesa que se chama Perfect Blue, que vai exactamente do mismo e é de anos anteriores, e recomendo moitísimo Perfect Blue, enténdese algo máis, e esta peli o que ten varios elementos. Como peli de ballet é moi mala. As poses que se ven, malísimas. Como peli thriller está bastante previsible. Sin entrar en spoilers, é moi previsible. Non conseguiu marcarse, non conseguiu alejarse de... A ver, é que despois del club de la lucha, lo de yo y el personaje contrapuesto, somos la misma persona, xa o vimos no club da loita, estamos acostumbrados a eso, e a línea argumental de... Vale, Paco. É que é eso. A ver, desde esa película nadie pode facer o mismo porque xa se viu. Non che vai a romper o argumento. Dios, pero Paco, acabas de spoilear 2 películas á vez. O Sí, cal creo que empate un novo récord. Se está collendo... Pero, o que iba a decir, desta peli gústame en canto a corpos e alimentación. Paco, antes de que me olvide, gustaríame retarte públicamente a que no próximo programa spoilees 3 películas á vez. Vale? Iba a decir, desta peli o que me gusta da alimentación do que estamos falando, mostra moi ben como a alimentación de Natalie Portman como persona que está sendo sometida por un deporte de élite perverso, porque o ballet iba a decir de competición, non é que sea de competición, pero dentro hai moitos documentais en torno a isto, pero dentro dos límites das compañías profesionais de ballet hai moita competición, hai moita modificación corporal. Hai un documental en YouTube que se chama A Beautiful Tragedy, que che narra como é ese nacer para o ballet, de como as nais modifican aos bebés para que podan competir de maiores, e eso sale. Eso sale moi chungo. Pero, o que iba... Nesta peli mostran como Natalie Portman almorza ou xanta, non me acordo exactamente. Creo que mostra incluso as 3 comidas do día. E o almorzo era medio pomelo e o xantar era tamén super minúsculo, que non me acordo exactamente, pero vi esas cantidades que son enanas e son realmente o que se consumen en estos niveles de elitismo digo de competición, pero non é que vayan a competir, pero sí que teñen esas... ao mellor Sandra o pode explicar algo mellor, eses niveles de exixencia corporal relacionadas coa alimentación. Non sei. Non, eu estou totalmente de acordo co que dis. Mostra moi ben o tema anoréxica, está claro. O tema dos TCAs, dos trastornos da conduta alimentaria, e de como modifican o corpo e o levan a uns límites e máis aló. O tema dos pés, e todas estas cousas, de feito, calquer deporte de élite, e metemos aquí o ballet, aínda que non é nada saudável, en xeral, perden a regla, a menstruación, a alimentación é desastrosa, e si que, ao final, evidentemente, vai o tema mental. Eu creo que sí que esta peli o mostra moi ben. De feito, moitas películas relacionadas co mundo do ballet van nesa liña de a pérdida da cordura da persona principal, do protagonista. Pasa tamén coas Zapatillas Roxas, que é unha peli que tamén recomendo. Eu, por iso, permitideme o comentario frívolo, pero por iso preferiría practicar a natación cada vez que vexo estes desayunos de Michael Phelps, non? Que se comía prácticamente un cochinillo antes de ir nadar. Eu sempre dicía, ese. Eu son deses, de nadar mucho. Michael Phelps, que compartía nutricionista con Bud Spencer, non? Mais ou menos, podríamos decir. O que dicía eu das Zapatillas Roxas tamén é unha protagonista femenina que
neste caso a súa tralladura mental é bailar hasta morrer. Bueno, tamén están estas, non me sale ahora as pelis, Suspiria. Suspiria. Suspiria tamén está un pouco ese punto de tolemia dentro das academias. En fin, bueno, que eu non é que recomende Cisne Negro, pero podes botar a tarde. Eu recordo que era unha película Me que gustou. estaba, quero dicir, estaba ben, eu recomendo así un zooms up sin ningún problema, vamos. Ujú. Bueno, Eu só quería comentar unha cousa, porque o mellor alguén lle está sorprendendo, non? Que estemos falando do ballet como a disciplina artística como deporte ou como algo que corporalmente moi exixente, pero eu gustaríame remitir a unha cousa que ten dito varias veces Jean-Claude Van Damme, que Jean-Claude Van Damme ten formación de bailarín clásico, que moita xente non o sabe, e sempre di que os ensaios de ballet son moitísimo máis exixentes que calquer adestramento dun arte marcial. É unha cousa curiosa dito polo propio Jean-Claude Van Damme, así que aí queda iso. bueno, mas nós temos aquí unha relación, bueno, unha persoa moi relacionada co mundo do ballet. De feito, eu todos os poucos datos que sei de ballet seinos a través aquí do noso amigo Paco. Porque fun a Bueno, clase poucas veces. Tampouco é pero pensei que que foras xa hai. algo de tempo, Sí, fun cando estaba en Pontevedra, pero eso é como decir que tú eres un experto en esgrima, Paco. Bueno, que eu son Bueno, experto de en esgrima. aquí eres o experto en ballet. Aquí cando hai unha dúda de ballet, vamos a preguntar a ti. Eu quedeime Cando queiras enfrentámonos ti con ballet e eu con esgrima, e a ver eu, quen. eu Ao quedeime mellor gano bailando, Home, si, uno, pode dar un patadón que me deixes lelo. eu Máis quedeime lelo. uno el breaking dance, dos el cruzadito, ese é o nivel que teño eu de danza aquí. Bueno, Sandra, que outra película Si, tes? vamos Antes pasar de á seguir. seguinte película. Pois eu traio Hasta los huesos, que é de 2017. Fala da anorexia nerviosa. A actriz é Lily Collins. O curioso desta peli é que ela fixo unha transformación corporal, como moitos actores, que chegou casi á inanición, porque estaba pobriña, Dios mío. Entón, eh, iso, tema actores e tamén as bestialidades que teñen que facer para facer unha peli. Esta peli é un pouco controversial en canto aos profesionais da psicoloxía, porque por un lado, a ver, ela é unha nena dunha familia bien que ten anorexia nerviosa, entón a familia decide metela nun centro pouco convencional, que o doutor é Keanu Reeves, creo, sí, que ten uns métodos un pouco estranos, e alí xúntanse con máis, personaxes que con distintos TCAs, trastornos da conduta alimentaria, bulimia, anorexia, etcétera, Perdón, cada un co seu. porque xeche o doutor Keanu Reeves ten uns tratamentos un pouco raros, sempre me está ofrecendo dúas pastillas, unha vermella e outra azul. Perdón. Neste caso non. Bueno, saen todos os personaxes e o que dicía antes, é un pouco controversial porque por un lado, claro, está ben que se represente a anorexia, creo que unha das primeiras pelis de Netflix na que se representou, que a xente saiba un pouco de que vai isto todo da anorexia e da bulimia. E por outro lado que claro, pode ser perigoso polo tema de que se intente imitar, etcétera. Tamén ten cousas boas como que pon o foco na familia, de que é importante que haxa apoio, no tema do grupo, de facer terapia en grupo, pero bueno, logo que cada personaxe ten unha enfermidade diferente ou está dentro dun período diferente. Ao final é un pouco new age. Eso sí que non creo que ningún profesional este de acordo con seguir ese método. Estásme recordando un pouco o tema de Por 10 razones tamén, non? Que está bien que a xente, o sea, a mesma liña argumental entre comillas de, unha serie que fala do suicidio, sí, pero tamén pode que a xente vendo unha serie sobre o suicidio, pois teña ideas suicidas, non? Un pouco nesa mesma.
Y claro, pero, a ver, esta peli non a recomendo para alguén que este pasando unha anorexia, evidentemente. Nin unha bulimia, nin trastorno por atracón, nin ningún TCA. Pero para xente que ao mellor unha nai que non saiba e tal o que lle está pasando a súa filla ve a peli e di, pois, mira, igual é isto e podo axudala, podo tratar de buscar axuda. Pois igual por aí é bastante dura, hai momentos chungos, como hai unha personaxe que se queda embarazada, claro, ten anorexia, perde o bebé, hai un rapaz que é de ballet, por certo, e ten que deixar a carreira porque de ter anorexia destroza as rodillas, non pode Bueno, seguir. bueno. Sí, é interesante, a min gustoume. Bueno, ao final o dito un pouco, pero veña. Pero vale, do resto sí que a recomendo. Eu non a vin. A verdad que estou me dando conta, creo que este dos programas nos que menos películas vin das que se están falando. Estou me sentindo un pouco letrado en temas cinematográficos, porque hai moitas que estáis aí comentando, tal, non sei que, de feito hai algunhas que xa se volveron falar varias veces, e eu como, sí, por suposto. Sabedes o mítico sketch de La Hora Chanante de Guerrero Avatar? No? No. Bueno, é uns tipos ven todos son colegas que son fans dunha serie e tal, menos un deles que non a quere ver, deixanlle o DVD, pase de velo e tal, e despois entonces el finxe como que as viu, entonces en plan, bueno, e como é a canción de Guerrero Avatar? Venga, tal, ¿te acuerdas cando cantan? Na, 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 e o tipo empeza a inventarse, pero todos saben que se está inventando e é unha trampa, pois síntome un pouco así. Eu teño aquí notado a seguinte, a verdade é que non entendo moi ben que fai en trastornos, pero teño un comentario que nos trae Fer, polo visto. Sí, isto non é, sí, te razón, non é un trastorno per se, pero bueno, quería falar un pouco, ao mellor, da película de Matilda, tamén unha vez máis, baseada nun... Dios, como odio a Matilda. Nun conto de Roald Dahl. Sí, hai un par de horas cando dixeches que odiabas todo Roald Dahl, xa nos quedou claro. Pero seguro que non odias, seguro que non odias Nunca digas endexamais. Dios, Película que guionizou Roald Dahl. Odio demasiado a Matilda. Quero dicir, nena, primeira noticia tiña de que Roald Dahl fora guionista dunha peli de Bond. non tiña nin idea. Sí. Unha peli de Bond, non, na peli na que o compañeiro axudante de Bond é Mr. Bean. Hostia. Nunca esquecerse deso. Non sabía, non estou moi versado en James Bond, eu. Ademais, na peli non oficial de James claro, Bond, claro, decir, esta é unha peli non oficial, é a última que fixo Sean Connery, sí, claro, porque é un remake de Operación Thunderbolt, sí. Pois Nunca digas endexamais, ahora non me acordo se é Q ou se é un personaxe distinto, pero o personaxe de apoio que ten James Bond en parte da película é Rowan Atkinson, un actor moi querido na Caixa Negra da Nostromo. Dios. Pois eu quería falar en concreto de algo que apela máis que a trastornos per se o uso da comida como castigo e tamén ao tema dos estereotipos, non? Na Matilda, bueno, resumo rapidamente. Por lo que sea, Roald Dahl odia os gordos, por lo que sea. É unha peli dos 90, baseada nun libro de Roald Dahl, na que, bueno, pois é unha nena que é sometido a diverso abuso, ela e os restos de nenos que rodean por ela ten unha familia abusiva, están nun colexo no que digamos que os profesores son, ou que o neno diría que os profesores son malos, non? Algo así en especial, bueno, pois a mestra propia de Matilda, e hai unha parte na que, bueno, pois na escola preparan un pastel de chocolate e a profesora ten o seu pastel. Este pastel, bueno, por cousas que ocorren na película, pois desaparece, non? Digamos aí. E a mestra ten enfilado o alumno gordo e dixo, foi o gordo o que mangou, non? Aquí un pouco, pois o que falábamos antes, non? De si estás gordo, robas comida e eres impulsivo, non? E entón, aquí está o rollo da comida como castigo. Se gusta o chocolate, pois vas comer chocolate e lle obliga a comer un pastel xigantesco de chocolate ao neno. Un castigo que é unha animalada, quero dicir, o pastel é enorme e o neno aí... Desde esa película, ese pastel se chama Matilda.
Non sabía, en serio. Non me acordaba desa escena, tío. Buah, É unha, ahora sí que entendo o trastorno. o bonito da escena é que esta escena, en vez de resultar nun castigo exemplar, resulta nun momento de unión entre os nenos e de certa rebelión ante a profesora, porque todos os nenos empezan a animar ao neno para que coma a tarta, que por certo que finalmente a come aí e logo está aí. Matilda, esa película que nos ensinou que podes facer voar unha nena tirándoa polas trenzas. Con las trenzas. Que aquí tamén quero comentar, xa sabes que sempre me gusta comentar batallitas de cando eu era novo, cando era rapaz. Aquí recordo de ver esta peli cun amigo meu que lle molaba moito o chocolate. E estábamos vendo a peli e tipo, buah, tío, que chunga me pareceu a escena da tarta cando lle obliga a comer a tarta de merda. Eu como que de merda, tío. Porque claro, a verdade é que a tarta ten un color así de marrón, non? É todo chocolate. Un color desagradable, E, en tío, me efecto. manda a comer a tarta de merda. Eu, pero como vai ser de merda a tarta, tío? Como que non se parece merda? Dixen, pero non lle vai a facer unha tarta inteira de merda para comer o neno. E dime o tipo con dous collóns, si é de chocolate, que cara de castigo é ese logo? É un premio. Hostia. É que cando falaba de chocolate ao principio tamén me acordaba, non hai unha escena ao principio da peli, porque claro, supónse que Matilda, aparte de ter poderes máxicos, é como superintelixente, e cando xa é bebé, escribe, porque non hai unha escena ao principio da película que escribe o seu nome tamén con chocolate ou algo así, que a lle bota a bronca, en plan, Matilda, que estás emporcando todo, tal, non sei Sí, que. sí, pon a Matilda, bueno, píntanos a Matilda esta historia como unha nena pois con altas capacidades, digamos, unha nena moi intelixente, nunha familia de xente pois que non son moi intelixentes e fan a sentir a ela miserable por selo, non? E así é como Lisa Simpson. bueno, para Lisa Mais- Simpson tampouco lle a machacan por ser inteligente, non? Normalmente, un pouco. Bueno, pero ela sufre moito da súa familia por ese contraste que Lisa hai. sufre por sobre todo, con o pai e intensita, co seu esta irmán. sufre porque a meten no afogadeiro, non? Eso é... Matilda, por certo, a película que me fixo desconfiar dos coches de segunda man. A ti a todos. Porque non sei se vos acordades, pois alguén non Pois había non, un non se claro, acorda claro, que o pai ten un concesionario de segunda man e truca o conta kilómetros dos coches, mételles un destornillador, porque son analóxicos, non son electrónicos, entonces simplemente fai correr os números cara atrás e vende coches con 100.000 kilómetros como se tiveran 20.000 e movidas así. Isto cola porque en Estados Unidos hai estados nos que non hai ITV. Entón non che controlan que non che Eu só me controlan. acordo tamén de que Matilda lle fai a xogada loca Academia de Policía de botarlle Sí. superglue no sombreiro. Sí. Sí, Matías fai moitas troleadas na peli, como, eu que sei, como ten poderes telequinéticos, facer que hai un fantasma na escola, cousas así. A min sí que me gusta a peli. Eu recordo que de neno me molara moito. Eu creo que está guai, destas pelis así un pouco inxenuas dos nenos que se rebelan contra adultos que os tratan mal, non? E gústame E tamén porque Matilda, os seus pais tratan a mal, ela cos seus poderes víngase, pero non é unha vinganza 100%, a máis ben darlles unha lección un pouco axuda aos seus padres a converterse en mellores persoas a través dos seus poderes, non? Eso, joder. Pues porque Matilda é Amélie de nena, por eso a odio. Pensei que ibas a decir, Matilda é coach, non? Matilda é que? Coach. No, pero que dixo Paco? Que era que? É Amélie de nena. Amelide. Amélie. Amélie, Amélie de nena. Foi Amélie de nena e colleu poderes telequinéticos, non? Claro. Non estaba tampouco entendendo. Foi capaz de mover un camión que quedou na rotonda enganchado ali. No, pero que a min, falabas de ingenuidade, que eu creo que é unha cousa moi característica de toda a obra de Roald Dahl. A min, a verdade, que de neno era un escritor que me gustaba. Non lle lín todo o que ten, pero sí que me gustaba moito. As bruxas, tal. E ten Pasemos á seguinte película antes de que poña a parir outra vez a Pasamos á seguinte sección. Vamos a ir rematando este programa facendo aquí unha última tanda
cinematográfica e esta vez imos falar de películas que tanto desde o punto de vista ficcionalizado ou desde o punto de vista documental analizan un pouco a intrahistoria e industria da alimentación, non? Porque hoxe en día a alimentación é un sector económico, tecnolóxico, industrial máis, e hai películas que intentaron pois botar un pouquiño de luz ou edulcorar esa realidade a través dunha pantalla de cine. Entón vamos falar de, bueno, de biopics e de películas que tamén transmiten unha versión, digamos, ideolóxica da comida. A primeira que nos vai comentar agora nesa sección é Sandra, que non sei que película nos traes. Les vou falar de Okja, que é do 2017, a típica película que recomendan todos os veganos, vegetarianos. Bastante coñecida entre a xente que non come carne ou proteína animal en xeral. Non sei se a bichedes, se a coñecedes. Ten unha mensaxe ecoloxista sobre o maltrato animal. Vin que o director é o mesmo de Parásitos. Non sabía, polo visto é o mesmo. Fala a historia, a protagonista é unha nena coreana que vive feliz aí co seu avó e un animal xigante que é un porco transxénico de 6 toneladas. Feito por unha industria cárnica e tal. Ela vive ali feliz e de repente esta industria malvada secuestra o animal porque queren facer queren vendelo, facer probas, estas cousas. Entón toda a película mostra como a nena trata de salvar o animal que está moi humanizado. Está excesivamente humanizado, é casi humano o porco transxénico este de tantos kilos. O porco de pé, a versión de... Sí. Tamén as últimas imaxes son como nun matadeiro xigante, son bastante desagradables. Bueno, saen animalistas, o tema de ecoloxía, o tema de comer carne. A ver, é un pouco iso, un pouco caricatura ás veces, pero sí que Recórdame o videoxogo este no que eres un extraterrestre que ten que escapar dunha planta cárnica. O Aves Odyssey, boísimo xogo. Exacto. Sí, sí, sí. Sí, pois eso, o bo da peli é que o mensaxe ao final de replantearte un pouco a alimentación, o tema comer carne e o tema industria alimentaria. É bastante coñecido por iso. Dirías que está na línea de símil ao nivel de El Hoyo, El Menú e Ahora Olla, ou é algo máis profunda? Non, é outra, é cousa diferente, é unha cousa diferente, esta máis animalista. Ecologista animalista. O sea, esta non a vi, pero ahora que penso, como é posible que unha película como El Hoyo sexa tan superficial? Perdón. Ben tirado, ben tirado. Pois non a vin, pero estaba vendo aquí algunha imaxe, o sea, de feito sorprendeme non ter sequera escoitado falar dela, porque pareceme, o sea, como premisa parece unha mítica peli que me podía molar, vamos. Eu esta O bicho é chulo. Eu esta recordo un pouco película medio de lanzamento de Netflix en España, porque un pouco cando do ano 2017 estuve vendo aquí, pensei que era de antes de todos xeitos, sí. Pero eu recordo de cando empecé a ter Netflix, de que esta peli sempre saía moi recomendada e claro, chama moito a atención con ese que eu acabo de descubrir agora que un cocho, eu pensaba que era un animal como... Claro, é que un cocho entre cocho, hipopótamo... Sí, a ver, que un cocho de 6 toneladas, un cocho transgénico. Que gustaríame lervos a sinopse da Wikipedia en galego, porque me fai un pouco de risa. Que Milla, unha nena que vive nunha remota montaña en Gangón, emprende unha arriscada viaxe a Nova York para rescatar a súa mellor amiga, unha supercocha chamada Okja. Acabas de desbloquear un dos libros que de lectura obligatoria no colexio, o coche de carreiras Rodi Fuciños. Non sei por que acabame de vir a cabeza. Aquí todo clásicos hoxe da literatura infantil. Sí. Mais alá da mensaxe, como película
entretida, é fácil de ver ou é máis panfletaria, digamos? Mitad, diría, mitad. Sí que ten parte panfletaria, tema animalista e tal. E a maioría das personaxes son idiotas, menos a nena e o porco. Pero sí, a ver, a recomendo. Estou vendo que saen, o sea, vexo que a maioría dos actores son coreanos, non os coñezo, pero se baixo na lista vexo que está Moitos occidentais, sí. Giancarlo Espósito, que é Gus Fringe, Gus Fringe o de Breaking Bad, e Jake Gyllenhaal tamén, non? Que curioso. Moi ben, pois eu vou na ver, que esta tiña botado ollo hai tempo e teño curiosidade. Temos máis aí documentais ou? Temos 2 documentais Temos, sí. que son os documentais que están deseñados para que che dé asco comer. E para que che dé asco concretamente a industria alimentaria da carne. Se olla era a cousa así bonita e cookie, Food INC e a conspiración das vacas, que sona a peli moi divertida, porque te imaginas as vacas falando nun prao. Son 2 películas que mostran a industria cárnica e a industria alimentaria como o mal e como si fora Satán reencarnado na Terra e super asqueroso e que claro, que con comer un bistec estás meténdolle ao corpo unhas cantidades tolas de todas as cousas que te van a matar. Ten tamén con ese espírito yanqui, é que non sei como expresalo, pero ten ese pose de capítulo de La Sexta de investigación y entramos en la industria profunda de la creación de la carne. Aquí entra la vaca en la procesadora malvada E con de las eses cuchillas de la dobraxes carne. de documental, non? No sé lo que nos vamos a encontrar. Oh, Dios mío. Non sei, un pouco. Un pouco ese rollo. Conspiracy. É un xénero en sí mismo. Conspiracy. Eu recomendo para que te dé asco, pero tamén para quedarte con esa sensación de pero que coño estou vendo, sabes? Non sei se a viste. Eu Conspiracy non, eu Food non, Food Inc. non, estaba confundindo con outra, tío, estaba confundindo con Super Size Me, por algún motivo. Super Size Me fala Aquí xa falamos no episodio dos gordos. Xa falamos no episodio dos gordos, non moi ben dela. Estas dous en concreto, a ver, como moitas destas o que tratan de meter medo na xente, bueno, a ver, se vale para que penses un pouco no que estás comendo e na túa alimentación, no tema ético do que comes, vale, pero en xeral soen irse moitos extremos, aparte que as leis que temos aquí non son as mesmas que en Estados Unidos. O tipo de alimentación tampouco, aínda que cada vez parécese máis, por desgracia. Hai unha tamén, hai unha que é no mesmo ton, pero que é sobre a pesca, tamén, que non sei como pero tamén se chama algo así como fish piracy. Estás falando de La pesadilla de Darwin. Sí, sobre o panga nun lago africano. Sí. ¿No? E sobre como distribuiu a Panga africana, panga non é... a pesca do Nilo. Meteron a perca do Nilo nun lago africano e destrozou todo e cargouse todo o ecosistema, todo o ecosistema biolóxico, desde o punto de vista biolóxico, pero incluso o ecosistema chamémoslle económico. A peña simplemente mal vivía vendendo panga, limpando e vendéndollo a unha multinacional e tal. É bastante terrible ese documental, sí. O sea, non o documental en sí, sino o camosa. O que dicía eu de todos xeitos era Seaspiracy. Seaspiracy. Que era sobre a pesca. Bueno, se queredes cambiar un poquinho de tercio, vamos falar unha cousa un pouco máis alegre, porque isto non é un documental, esta é unha peli ficcionalizada, bueno, non é de ficción, é basada nunha historia real, pero é unha peli, digamos, eso, non é un documental, feita, eu creo que é unha peli financiada, pagada, promovida, difundida
por Pepsi Inc., porque, vamos, quedan como... É unha película na que esta compañía queda como los putos amos. Chámase Flaming Hot, a historia dos chetos ou algo así, e eu pensei que iba sobre o creador dos chetos, pero non, vai sobre o creador especificamente dos Flaming Hot, que son estes chetos que son especialmente picantes. Así de todo fan pelis de calquera historia, tamén vos Sí, digo. sí, porque ata eu creo que é un sabor que non chegou incluso demasiado a O España, porque a universo mí non me sona escondido dos chetos. non me sona ni siquiera demasiado. Esta historia de Richard Montañés, que é un tipo que, bueno, eso existe de verdad, que era un traballador da limpeza dunha fábrica de chetos, que era mexicano, que un día decidiu, a historia existe, é bastante interesante, un día decidiu que o seu a xente como a él, a xente, digamos, de etnicidade latina nos Estados Unidos, que non está representada nos sabores que se lle ofrecían ao público, para eles os chetos normais, os Doritos, etcétera, era como demasiado suave e eles un día fíxase no parque con amigos que todos mollaban en chile hiperpicante os seus chetos, os seus Doritos, e di, por que non facemos uns que directamente piquen? Entón a película é un pouco como el consigue venderlle esa idea á compañía e como ao final triunfa, etcétera, e acaba sendo como unha revelación do sector dos snacks nos Estados Unidos. A película empeza nos anos 70, ca súa mocidade, el vende un barrio desestructurado, familia de baixos recursos, etcétera. E, bueno, vai vendo a súa progresión na fábrica ata o seu triunfo final. É unha peli que é casi un xénero en sí mismo, porque é unha película do soño americano. Teno todo, sabes? Acordamos cando falábamos das pelis nas que todo sale mal e tal, todo un drama, pois aquí de pronto todo sale mal ata que empeza a sair ben. É a mítica historia de triunfador americano, vendo máis baixo, chega ao máis alto. E son as pelis que a min esta gustoume, Home consta, porque a feito a peli si está... mesmo, non? Esa frase. Sí, a peli sí está ben levada e a máis ten uns toques de Cando comedia e pagamos tal a que manteca da lle quedan película. ben, pero moléstame un pouco porque todas estas películas presupoñen que o problema non está no capitalismo, sino que o capitalismo con rostro deshumano. Se hai un xefe enrollado, se a todo irá ben, se recoñecerán a túa valía, recoñecerán o teu traballo, serás ben pagado, ascenderán, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, dentro de ti mismo está a capacidade de convertirte nun puto millonario gracias a que tes unha super idea. E a min eso pareceme un discurso un pouco perigoso incluso que venderlle a xente, pero bueno. A peli entretida a min gustoume, a máis eso, ten eses toques de humor e tal, pero sí que é certo que realmente facer peli dunha auténtica chorrada porque vamos facer unha película de como se crearon os chetos picantes. Sobre Como todo, curiosidade, sendo moito máis interesante, a min teño auténtica curiosidade por saber que o proceso creativo que acabou nos chetos pandilla, non? Quero dicir, parece moito máis interesante, non? De, buah, tío, espérate unha idea, morcego e fantasma. Chamamos pandilla, non? Eso, joder, non sei, a mí interesa máis co de Flaming Hot este. pois esta peli, como curiosidade, está dirixida por Eva Longoria. Ostras. De feito, eu creo que a mellor parte dese rollo así de reivindicación na comunidade latina e tal ven por aí, non o sei. Xa digo que unha... Non é que bueno, sí que é algo tramposa, pero sobre todo o que me molesta é que ao principio ten este rollito, de feito é unha peli que non se corta en rajar de Ronald Reagan, por exemplo, de como as súas políticas empobreceron aos latinos e tal. Ten así como unha mensaxe relativamente progresista, ata que de pronto, eso, todo empeza a ser demasiado adulcorado, demasiado guai e tal, e, sabes, é como, non é que o sistema non funcione, é que o sistema non funciona cando non están as boas persoas ao mando dese sistema, pero unha vez chegamos pois os tipos que estamos abaixo ou un capitalista amable que me escoita e compra a miña idea, a partir de aí todo irá ben e todo pode funcionar. Xa digo que a mí se me fixo un pouco en plan no mundo real as cousas creo que non funcionan así, pero vale. Sí, esto recordo un pouco sobre isto que estás comentando. Isto un pouco cando estudábamos literatura nos instituto e che contaban que pois, por exemplo, do literatura castelá do século de ouro, e que sempre, por exemplo, nas obras de Lope de Vega ou cousa así, era como que sempre estaba o nobre que era o malo, pero sempre acaba todo resolvéndose porque chegaba o nobre superior a ese a impor a xustiza, non? Ese chegaba e vía que o nobre amonestaba o nobre malo e restituía a fe, non? No sistema autoritario. Este é un pouco así, non? Exacto, sí, é completamente.
Pero bueno, hai un par de detalles que sí que me están bastante graciosos. Un é que como tipo toda a película está filtrada a través da súa propia experiencia e tal. De feito, hai un momento moi gracioso cando está defendendo a súa idea que lle preguntan e que cuota de mercado tería? E a peli ten bastantes soliloquios e tal, e el é como que pensando para sí mismo que carallo será unha cuota de mercado. E é moi gracioso porque cando el se imagina as reunións dos seus superiores, imagínaos falando en plan gangsta latino. Entón están os tipos en plan, a ver, carnal, ¿qué cojones pasa con este tal? No sé qué, estas cifras de ventas. É todo así. Entón é como moi gracioso porque despois fai como, bueno, pero xa sei que non falaban así e ponche a escena tal cual como se supón que foi na vida real. E hai outro detalle de como que de autorrirse da comunidade latina que me fixo moita gracia, que aunque é un medio spoiler teño que dicilo, porque en plan, hostia, eso é importante perfectamente a Galicia o día que lancemos algún tipo de línea de snacks. Porque cando empezan a meter os Doritos, os Flaming Hot, non funcionan ben, os chetos non funcionan ben, ao principio non se venden, porque os executivos blancos da compañía pasaron de facer unha campaña de publicidade. Entonces o protagonista Richard Montañés decide falar cos seus amigos do barrio, que son todos pequenos, dedícanse ao mendudeo de droga, e di, bueno, vamos facer o que sabedes facer, pero en vez de droga, ides vender chetos. Entón van por todo o barrio vendendo chetos a peña, e o mellor de todo é que os adolescentes regálanllos en plan, esta bolsa é gratuita, a próxima vas querer pagala. Sabes, como parodiando e a vez replicando as formas de venta de drogas. Fíxome moita gracia e como un momento moi en plan, oh Dios, si isto pasou de verdade, que lol. Non sei, é unha peli, é interesante, xa digo que ten que ten este rollo así de creen tus sueños e todo irá ben, que a min daba un pouco de pereza, pero ten eses toques de, joder, como os camellos do barrio vendendo chetos, que se fai entrañable. Así que eu podo recomendala. Pues Todo es posible en Estados Unidos si tienes una buena idea y unos amigos camellos. Eu quería traervos tamén unha de empresarios e traio-vos El Fundador. Non sei se a vistedes algún de vos. E é do creador de McDonald's. E interpretado por Michael Keaton, que non é McDonald's. Michael Keaton era un empresario que iba por aí vendendo máquinas de facer yogur en polvo, ou xeado en polvo, creo que era. E estaba casi na bancarrota. Entón chegou a unha hamburguesería destas de carretera, parou, pediu unha hamburguesa, en plan, bueno, vou comer algo antes de ser pobre de todo, e viu que lle servía unha hamburguesa nun minuto. Pero dixo, esta vai ser a última hamburguesa que sirvamos porque nos estamos indo ao tacho. Comeu a hamburguesa, quedou a gusto e quedou coa duda, en plan, como pode ser que me serviras unha hamburguesa en 1 minuto, 5 minutos, tal, cando isto leva a Dios facelo, non? E di, non, é que, a ver, nós vimos o tema este de que Ford facía coches en línea e decidimos, pois molaba facer as hamburguesas porque nunha cociña a xente estamos todos a todo e ao final non se dá feito nada, entón colocámonos e eu encárgome de fritir a hamburguesa, esta lava a leituga, non sei que tal, entón está encadenado e podemos servir unha hamburguesa en tan pouco tempo. Entón, Michael Keaton dixo, carallo, aquí hai negocio. Podo facer que este sistema que patentou esta xente leválo a máis sitios e que se transforme nunha cadena. Entón eles dicen, non, se a cadena xa fomos, pero cada un no seu restaurante despois facía o que lle daba a gana. Entón non tal. Entón Michael Keaton aplícalles o plan de negocio e fai que McDonald's sea o McDonald's que conocemos agora e ten un detalle que me gusta moito porque foi un banco, non? Estuveron falando e tal. Non, se o futuro do negocio é comprar o terreno e que o que poña o McDonald's tiña que poñelo no teu terreno, che pague a renta e aparte de pagarche a renta do sitio, che pague a porcentaxe de negocio e tal. E o tipo empezou a facer un negocio da virgen hasta que os irmãos McDonald's lle dixeron, tío, que estás facendo co noso nome? Nós éramos unha hamburguesería familiar e tal, non? E dice, agora firmastes comigo. E van a xuizo e todo, bueno, un peliculón. Pero entón está un pouco máis crítica. Sí, este é un biopic ben feito de como foi a creación de McDonald's e de como McDonald's chegou a ser
unha das grandes empresas especuladoras fillas de puta de todo o mundo. Recomendo, además Michael Keaton fai un papelón. Fai de fillo de puta moi ben, A ver, nós neste podcast sempre estaremos a favor de Michael Keaton. Sempre a favor de Quer Michael dicir, Keaton. Sí. Eso é innegable. É nas escenas eliminadas desta peli, por eso non a vistes, sai o momento non de fillo de puta máximo de Michael Keaton, no que decide que no Happy Meal da colección, no que regalen os xoguetes de Asterix, vaiche poder tocar Asterix, Obélix, Ideafix ou un puto delfín que non ten nada que ver. Entón, xusto aí vou eu cos meus pais ao McDonald's e me toca o puto delfín, non? Ese é o momento que decidiron quitar por crueldade extrema, non? Teño que dicir que cando sacaron a peli de dinosaurios, acordadevos en Disney, aquela animación e tal, a min, en 2 días que fora a McDonald's, tocárame 2 velociraptores, que estaba guapísimo porque me permitía xogar a Parque Xurásico, vamos, con eles e con os meus móviles. Pero que peli viste de animación de dinosaurios? Hai unha peli do ano 98, ou así, que la animación que se chama Dinosaurios de Disney. Non é En busca del Valle Encantado, non é, non? No. Pois igual non é de Disney. Dinosaurios, animación... A mellor é de DreamWorks. Dinosaur, sí, do ano 2000. É de Disney. Dinosaurios se chama... Non me sona de nada, tío. É de animación 3D. E efectivamente era de Disney. É que igual non tivo moito éxito, pero eu acordome que estaban no Happy Meal. Porque me tocaron un lote de raptores. Pasta en promoción brutal. Sí? Pero non era el buscar Valle Encantado, era Dinosaurios. Tío, a mí estou vendo o póster, que feo. E non me sona de nada, tío. Como pode ser que non me... Sabes o peor de todo? Que os dinosaurios sobreviven ao meteorito nesa película. Home, claro, porque senón como lles van dar servizo aos picapedras, non? Si, a ver, tampouco vos queixabades tanto cando el Busca de Valle Encantado técnicamente era a extinción e había como 20 películas despois. Es que é verdade, bueno, é un proceso xeolóxico, vai lento, non? Bueno, eu creo que isto xa non dá moito máis de sí, non? Porque xa non solamente que se nos acabase a escaleta, que creo que a vos se vos acabou a paciencia tamén. Entonces, é mellor despedirse agora que estamos na llama, no alto de todo, e darlle primeiro moitísimas grazas a Sandra por acompañarnos hoxe, por achegarnos un pouco de luz sobre estes mundos, e sobre todo por aturarnos, que tampouco está de máis dicilo, porque, vamos, de un en un somos complicados, os 3 a vez temos que ser jodidamente unha tortura. Non, para nada. Grazas a vos por invitarme, foi un placer. Bueno, e por suposto despedir tamén a estes dous compañeiros diarios, como son Fer e Paco. Un placer, como sempre, Fuco. Gustaríame, antes de que marcharmos, podo dicir unha cousa, gustaríame dicir que... Hola, mamá! Que enhoraboa a todos os que aguantastedes o noso episodio anterior de troleada do 1 de abril, non? Espero que non nos garde de rencor. É unha das persoas que sei que o viron, é o noso fan número 1, Alvarito. Que tal? Buenas, sabemos que sempre estás aí. Home, non sei, algún día tenemos que tener así algún detalle de algún tipo contigo por a tua fidelidade. Eu teño un amigo que o puxo para ir a traballar no coche. E despois escribiume: Paco, canto duraba esa troleada? Porque fun da miña casa a traballar escuitando a sintonía e non puiden cambiar porque iba no coche. Bueno, espero que non teñamos provocado ningún accidente de tráfico e tal. Nada, estad atentos ás nosas redes sociais para ver cando anunciamos o próximo episodio e tamén para ver cando anunciamos o seu tema, porque esta vez pretendemos irnos deixando aí un pouco de expectativa e de incógnita e non imos revelar aínda de que imos falar. Ahora é cando estes din, sí, que imos revelar. Mira, despois. Ata a próxima. Veña, rapaces. Sorte.